todas, vamos a dar comezo ao pleno ordinario deste 26 de abril de 2021, que ten, entre outros, o seguinte orde do día. En primeiro punto, a aprobación da acta da sesión anterior, temos a acta do 29 de 3 de 2021, por lo tanto, solicito, como sempre, se hai alguna cuestión que plantexar a este borrador da acta, e se non procedemos a súa votación. Vale, entonces procedemos a votar a acta. Votos a favor. Como sempre, apunten a poder ser a Cámara. Unanimidade. Unanimidade. Queda aprobada a acta. Seguinte punto do orde do día. Dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria, así mesmo dou conta tamén dos acordos adoptados na Xunta de Goberno local por delegación. Como seguinte punto, vamos a propoñer ahora trasladar a este momento a moción de urxencia. Temos unha moción de urxencia presentada por todos os grupos políticos. Realmente unha moción que facemos nosa, Partido Socialista, Partido Popular, Esquerda Unida e BNG, facemos nosa, pero hai que recoñecer que é unha moción presentada pola Cofradía de Pescadores de San Martiño do Grove e, en resumidas contas, moi sintética, é en defensa da flota de baixura, da pesca artesanal, en conta as medidas que se están anunciando que se queren tomar desde a Unión Europea. En calquer caso, como a propia cofradía ten presentado esta moción e así o temos acordados os 4 grupos políticos, cedo a palabra ao patrón maior da cofradía San Martiño do Grove, Antonio Otero, que dé lectura á demanda, concretamente á moción que eles presentan e que despois será debatida. Por lo tanto, señor patrón do Grove, ten vostede a palabra. Boas tardes, moitas gracias. Bueno, pois vou ler a moción. Moción para promover unha declaración institucional do Concello de O Grove co obxecto de demandar a eliminación das modificacións do Regulamento de Control Europeo da Unión Europea 1224/2009 con respecto á frota artesanal. A Cofradía de Pescadores San Martiño de O Grove presenta ao Pleno do Concello de O Grove a presente moción por o seu debate e aprobación. Se procede, de acordo coa seguinte. Exposición de motivos. A presente iniciativa ten como principal obxectivo pôr de manifesto a inxustiza existente co sector pesqueiro por mor da modificación do Regulamento de Control aprobada polo Parlamento Europeo o pasado mes de febreiro. A citada proposta supón a introdución de aspectos novidosos no Regulamento CE número 1224/2009 del Consejo, DO L 343 de 22 de decembro de 2009, polo que se establece un réxime comunitario de control para garantir o cumprimento das normas da PPC e os que causarán graves prexuicios para os intereses da frota de pesca artesanal galega en canto. Punto 1. Non se modificou a definición de pesca artesanal. Petición realizada dende o propio sector. Continúase describindo a pesca costeira artesanal como a desenvolvida por buques inferiores a 12 metros de eslora e con determinadas artes de pesca. Toda a pesca executada por buques de eslora maior ou con artes non contempladas como artesanais pola Unión Europea entrarían dentro da denominación de industrial. Elo implica que todas as embarcacións maiores de 12 metros quedan fora da categoría de pesca costeira artesanal, supoñendo importantes perxuicios para este segmento de flota. Exemplo, non poder acceder ás axudas dos grupos de acción local de pesca GALPS con fondos FEM. Non se estimaron os argumentos das organizacións representativas do sector neste sentido, entre outros, de definir a pesca costeira artesanal dende unha perspectiva multiparamétrica, sendo necesario para o recoñecemento da frota que se adica a esta modalidade o cumprimento de alo menos 3 dos 5 criterios seguintes. 1. Eslora das embarcacións inferior a 12 metros.
2. Distancia do caladoiro faenar dentro de augas nacionais. 3. Duración máxima das mareas, 24 horas. 4. Utilización de artes de pesca sostibles. E 5. Máximo de 4 tripulantes enrolados a bordo. 2. En aplicación do regulamento de control en vigor, únicamente os buques menores de 10 metros de eslora están eximidos de levar un diario de pesca electrónico DEA a bordo. Coa actual modificación, todos os buques de máis de 4 metros deberán notificar dende o barco as súas capturas, aínda que, descoñecéndose a forma de traballo agrupada que normalmente desenvolven as embarcacións de artes menores que operan en Galicia, principalmente as de marisqueo ou de recursos específicos, e sen terse en conta tampouco as especiais condicións climatolóxicas que predominan na costa galega. 3. A modificación proposta e aprobada polo Parlamento Europeo incide na implantación de cámaras de voluntarias a bordo dos buques de máis de 12 metros de eslora, salvo para infractores, entendéndose que esa voluntariedade será premiada con maior cuota nas posibilidades de pesca. Non obstante, este aspecto é considerado innecesario para a frota de artes menores, tendo en conta o escaso número de especies sometidas a tax e cuotas capturadas pola frota artesanal galega e tamén o insignificante reparto de especies por buque. En definitiva, a modificación proposta do Regulamento de Control de Pesca en augas da Unión Europea considérase de todo inapropiada e inxusta para a frota galega de pesca artesanal, ben por non se ter en conta as súas especiais características estruturais nin a forma de desenvolvemento da súa actividade extractiva. Por todo o anteriormente exposto, a Cofradía de Pescadores San Martiño de Ogrove solicita ao Pleno da Corporación do Concello de Ogrove o apoio incondicional ás reivindicacións do sector pesqueiro, artesanal e marisqueiro de Galicia e a este respecto e a adoptación das seguintes acordos. O Pleno do Concello de Ogrove en sesión data 26 do 4 do 21 do 2021 e mediante declaración institucional asinada por todos e cada un dos membros que integran a Corporación Municipal solicita aos grupos políticos con representación no Parlamento de Galicia e no Congreso dos Deputados que adopten e executen as seguintes decisións. Primeira, exixir a retirada da proposta de modificación do Regulamento de Control da Pesca da Comunidade Europea número 1224/2009 del Consejo e aprobada por maioría dos eurodiputados do Parlamento Europeo, en canto vai en prexuízo dos intereses da frota de pesca artesanal e do marisqueo de Galicia e ante a imposibilidade do seu cumprimento. 2. Exixir dunha vez por todas unha definición europea clara e real do concepto de pesca artesanal, baseada nunha definición multicriterio. E 3. Requerir un tratamento distinto e diferenciado da frota de pesca costeira artesanal respecto ás frotas industrial e semi-industrial, recomendándose para elo ás autoridades comunitarias un coñecemento real das características estruturais dos buques de artes menores, das zonas de pesca de desenvolvemento da actividade e da selectividade das artes e aparellos de pesca empregados. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, Antonio Otero, patrón maior da Cofradía de Pescadores do Grove. Ben, como acaban de escoitar, esta é a proposta que nos trasladan dende a Cofradía e, por lo tanto, abrimos un turno de intervencións para, posteriormente, proceder á votación da moción proposta. Palabras... Tens que incluílo antes... Perdón, que é de urxencia, sí. Perdón. Vale, antes de nada, gracias, secretario. Antes de nada, vamos votar a incorporación ao orde do día
desta moción, porque é certo que estamos no punto de mocións de urxencia, por lo tanto, votos a favor da incorporación. Apróbase por unanimidade, queda incorporada e entonces ahora sí abrimos turno de intervencións, por lo tanto solicitolle aos voceiros e a voceira que soliciten a palabra, se así o consideran. Non oigo a ninguén. Señor Otero. Bueno, nada, simplemente xa estamos dentro da moción, lógicamente vamos a apoiala. Nada, todo o apoio á flota pesqueira e aos pescadores do noso concello, adiante coa loita, e a ver se logramos conseguir que retiren eses puntos conflictivos. Nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Claudio Outeiro, ten a palabra. Sí, desde o BNG, por mostrar todo o noso apoio pois ao sector do mar, neste caso a flota pesqueira artesanal, e pois decir que estas decisións políticas, como xa faláramos na comisión, a veces pois teñen un trasfondo detrás, teñen outras negociacións detrás, e a verdade é que me parece increíble o que está facendo pois nestes últimos meses o Partido Socialista. Primeiro meteuse co cambio do reglamento da Lei de Costas que aprobou en Madrid, poñendo en inseguridade xurídica a todo o sector mar-industria, todas as cetarias depuradoras, conserveiras que teñen que estar pois na franxa costeira, e agora pois nos veñen con tamén sacudir os ciamentos, poñerlle moitas trabas, poñer nunha situación complicada e cun futuro incerto pois toda o sector da baixura de Galicia e todo o entramado mar-industria que isto promove. Por lo tanto, xa digo, é importante que esta moción se leve a todos os concellos, é importante que o sector pois se revolva e proteste contra este trato discriminatorio, intentar comparar pois a flota de baixura con grandes barcos, con grandes unidades pesqueiras que non teñen nada que ver coa pesca artesanal, e, pois, polo tanto, decir que como se deixen ir e como non fagan forza, vanlle vir mal dadas para estes dous sectores. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Señora Castro. Sí, moitas gracias, boas tardes. Pois a verdade é que eu me quedo con unha frase que me gustaría destacar que dixo o patrón maior na reunión pasada que tivemos e que decía claramente que non somos delincuentes, é dicir, que a xente que traballa no mar non son delincuentes. E a verdade é que esa expresión pois merece a nosa plena atención porque en moitas ocasións os políticos pois pretendemos ir contra a corriente e non ter en conta para nada o que nos din, baseándonos solamente na nosa impresión, pero esa impresión ou esa percepción non sempre é válida e o que temos que facer é aprender da nosa xente, de quen vive isto a diario e ao fin e ao cabo de quen é totalmente consciente do que necesita, porque eles, insisto, como xa digo, viven a diario. Temos preto de 4.000 embarcacións de baixura, preto de 11.500 profesionais embarcados, e o obxectivo é que sigan sendo o que son e, sobre todo, que sigan aportando o que aportan, porque todos os mariñeiros, todas as mariscadoras, todos os percebeiros e toda a xente que traballa e vive do mar, pois aportanlle moito non só ao noso concello, senón a toda Galicia. E o que non podemos facer é, dende logo, mirar para outro lado, onde se pretende impoñer unha normativa a xente que xa de por sí, como decía o patrón maior, está sometida a todo tipo de controis como os que están sometidos. E con unha normativa que a priori, a grandes rasgos, pois non parece ter moito sentido, sobre todo con certos puntos que se propoñen nesta proposta, non? E sobre todo moi importante, sin consenso, porque o consenso é o principal que debemos ter en conta, sobre todo se nos dedicamos á política. E queremos que mellore a actividade, que gañe o futuro coa gobernanza do sector,
pero traballando cos profesionais e tendo en conta, por suposto, a súa vontade e a súa opinión. Iso é o primeiro que temos que ter en conta. E non pretendemos, o sea, non podemos pretender cambiar as cousas porque sí, porque xa bastante tocados estamos co tema do COVID a nivel económico, na hostelería e no comercio, como para que agora lle poñamos dificultades tamén ao outro sector que nos sustenta. Soamente decían outro día na reunión, soamente o Grove ten máis flota que moitas comunidades autónomas e por iso o Grove debe ser escoitado. E é importante sair en estas ocasións cando nos dedicamos á política ou cando hai algúns técnicos que pretenden facer unha normativa mirando para outro lado, é importante sair das 4 paredes nas que nas ocasións nos metemos e convén mirar ao exterior para ter unha visión máis lóxica e máis xusta e, sobre todo, penso que máis axeitada. Por iso, o Partido Popular do Grove vai estar ao carón sempre da nosa xente, como non podía ser de outro xeito. Poñernos á disposición da cofradía para calquer cousa que poidan necesitar de nós e, sobre todo, decirlles que se nas nosas mans está, imos a facer o que sexa posible para que impere o sentido común. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Desde o Grupo Municipal Socialista tamén vamos a apoiar esta moción presentada pola Cofradía de Pescadores, porque desde o Grupo Socialista sempre vimos defendendo que queremos coñecer a nosa vila, que queremos coñecer o Grove onde desenvolvemos a nosa actividade política como nos toca ahora en estes momentos. Por lo tanto, eso significa coñecer o mundo do mar do Grove, significa coñecer aos mariñeiros e as mariscadoras, principalmente afectados, como nos explicaban outro día, por esta medida que se quere plantexar desde a Unión Europea. Pensamos que despois da explicación que nos deron é un erro por parte da Unión Europea e hai que reconocer que foi o Parlamento Europeo e unha parlamentaria socialista, ainda que votado a proposta e apoiada pola maioría dos partidos do Parlamento Europeo, pero eu creo que esa non é a cuestión. A cuestión é que, como ben decía, e como di a propia moción, hai un aspecto fundamental que diferencia o que é o Grove, o que diferencia o que é a Ría de Arousa, o que diferencia o que é Galicia respecto da pesca. E o dicía agora o patrón ao ler a moción, temos que entre todos ter a forza e a capacidade a facerlle entender a Unión Europea e a que legisla na Unión Europea, que toma as decisións na Unión Europea, da importancia de diferenciar o que é a pesca artesanal do que é a pesca industrial. E eu penso que aí está a clave de toda a cuestión. O que se traballa no Grove, na nosa ría, é pesca artesanal. Como ben decía o patrón outro día e polos mariñeiros que o acompañaban, as mariscadoras, porque tamén nos explicaban que se quere incorporar incluso ás propias mariscadoras unha cámara para facerlle o control diario de toda a súa actividade, cousa que alguén que non é, todos os que somos daqui, é incomprensible que se poda pretender instalar estas tecnoloxías e estes controls de cámara. E como nos decía o propio patrón outro día, pois unha das grandes cuestións da pesca artesanal é a experiencia do patrón, a experiencia dos mariñeiros, o saber onde están as postas, o saber onde hai que botar as artes, e aí é o que diferencia, e polo tanto, como falábamos antes da conexión, casi un pouco de xeito, bueno, gracioso, pero que non deixa de ser serio, casi pretenden que fagamos, que os nosos mariñeiros fagan unha pesca teledirixida desde a súa oficiña, pois como un pleno telemático, con unha cámara e que vayan os barcos solos teledirixidos. Non é comprender o que é a pesca artesanal. Entendemos perfectamente as dificultades que están a atravesar os nosos mariñeiros, as nosas mariscadoras, temos que opoñer a incorporar cuestións tecnolóxicas que escapan moito do que é esta actividade. Posiblemente sexan factibles para a pesca industrial, pesca que, ademais de facerse a moitas millas e durante moitas días e semanas, ten a característica posiblemente de que é un proceso industrial no propio barco, na propia embarcación. A pesca artesanal nosa, o que ten é que vai ao mar, ven, se subasta na lonxa, peixe fresco,
sin máis, sin maior procesamento e sin maior preparación. E iso é o que nos define e o que temos que defender, porque ademais é unha riqueza e é unha identidade propia nosa. De tal xeito que comprendemos perfectamente esta moción e por iso o Partido Socialista do Grove non se pode opoñer en ningún caso, e é máis, nos comprometemos outro día e nos comprometemos hoxe a intentar convencer ou explicar aos nosos compañeiros, tanto de Santiago como de Madrid, do Goberno de España, e que así o trasladen á Unión Europea, de que están cometendo un erro moi importante con Galicia, con Ría de Arousa e co Grove. E iso sí que nós non podemos permitir. En definitiva, o Partido Socialista vamos a apoiar esta moción e, desde logo, ofrecernos, igual que creo que o resto dos grupos políticos do Grove, ofrecernos ao patrón maior representante de todos os mariñeiros e mariscadoras para que nos utilice no que considere necesario para facer a presión necesaria, para participar nas reunións que consideren necesarias, porque aquí estamos e cando toca, toca. E temos que estar nestes momentos coa nosa xente. Así pois, ofrecerlles a nosa colaboración e axuda e, por suposto, desexarlles moito ánimo, moita sorte e, sobre todo, moita unión do sector do mar galego, porque creemos que a unión vai a ser a única fórmula e a única forza que pode permitir cambiar as cousas. Así pois, que nada, boa sorte e moito ánimo. Procedemos, por tanto, despois do turno de intervencións, a votar a moción presentada pola Cofradía de Pescadores de San Martiño do Grove. Votos a favor? Moi ben, queda aprobada, polo tanto, a moción por unanimidade. Moitas gracias. Boa sorte, patrón. Gracias a vos. Veña, un abrazo. Graciñas, un abrazo, ata logo. Bueno, iniciado o pleno, continuamos despois deste punto co orde do día normal, ordinaria. Bueno, imagíname que o señor secretario xa ten notado conta, se teñen incorporado Liga Liñanes e Juan Otero, e agora creo que conformamos xa o total do pleno da corporación. O seguinte punto a tratar é a punto 1 da parte resolutiva, expediente 444/2021, compatibilidade no desempeño privado da psicoloxía o posto de traballo de empregada pública municipal. Cedo a palabra ao señor secretario para que lea da conta da comisión informativa. Finalmente foi ditaminada, non? Sí, moitas gracias, señor alcalde. Dase conta do ditame da Comisión Xeral desenvolvido o 20 de abril de 2021, na que se adoptou o seguinte acordo. Deuse conta do informe proposta remitido polo Departamento de Persoal, asinado o día 20 do 4 de 2021, co seguinte teor literal. A empregada pública municipal Liliana Barral Caneda presentou un escrito no que solicitou que se autorice a compatibilidade do desempeño profesional como psicóloga do FIN co exercicio privado da psicoloxía por conta propia. Se incoou o expediente pola alcaldía, a técnico de Administración Xeral do Servicio de Intervención emitiu un informe no que se indica que deberían se subsanar unha serie de cuestións, a interesada respondeu ao requerimento, finalmente emitiuse o informe proposto ao Servicio de Personal. Coa proposta de resolución que se indica a seguir. Primeiro, recoñecer coas condicións que se indican no apartado segundo a compatibilidade para o exercicio da actividade privada de psicoloxía fora do termo municipal do Concello do Grove, empregada pública municipal Liliana Barral Caneda, por entender que se cumpren os requisitos establecidos pola Lei 53 de 1984 de 26 de decembro de incompatibilidades de personal aos servicios de administracións públicas. Establecer as seguintes condicións: non poderá desempeñar o exercicio profesional en asuntos que este intervindo ou teña intervido nos últimos 2 anos, tampouco poderá realizar actividades profesionais de atención psicolóxica ás persoas usuarias do servicio do FIM, non poderá requerir a presencia efectiva interesada nun horario igual ou superior a metade da xornada semanal ordinaria de traballo no Concello do Grove, o horario da xornada de traballo non se verá modificado tras o recoñecemento, a compatibilidade queda automáticamente sen efecto no caso de cambio de posto,
non poder invocar ou facer uso da súa condición pública por exercicio de actividade privada, non servirá de excusa o deber de residencia, asistencia ao lugar de traballo que lle requira o posto de traballo do seu cargo, nin o atraso, negligencia ou descoido no desempeño. As faltas serán cualificadas e sancionadas conforme as normas que se conteñan no réxime disciplinario aplicable, quedando automáticamente revogada a autorización ou recoñecemento da compatibilidade se na resolución correspondente cualificarse de falta grave ou moi grave. De acordo co disposto no apartado 5º do Decreto 130/2016, a compatibilidade non impedirá ou menoscabará o estrito incumprimento dos seus deberes, o servicio do CIM, a súa imparcialidade ou independencia, así como o cumprimento dos principios establecidos no artigo 4º do citado decreto. Terceiro, informar a interesada de que o incumprimento do réxime de incompatibilidade será sancionado conforme o réxime disciplinario de obligación, sen prexuízo da efectividade da incompatibilidade, e notificar o acordo a interesada ao traslado do mesmo Departamento de Persoal. Logo de someter a proposta a consideración da Comisión de Informática Xeral, esta ditaminou favorablemente por 4 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Socialista, 3 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do Partido Popular, Esquerda Unida e Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Pois, como acaban de escoitar, trátase da compatibilidade solicitada por unha traballadora do Concello do Grove que compete ao pleno desta corporación pois aprobala e votala e en todo caso aprobala ou non. Alguna intervención ao respecto? Vale, non hai palabras solicitadas, por tanto procedemos á votación do expediente 444/2021, compatibilidade no desempeño privado da psicoloxía, o posto de traballo de empregada pública municipal. Votos a favor? Vale. Unanimidade, verdad? Sí. Por unanimidade. Moi ben, queda aprobado por unanimidade. Non consta que teñamos mocións de urxencia, polo tanto, pasamos xa directamente ao último punto da orde do día do pleno, rogos e preguntas. No pleno anterior, dada a situación que se dou por la duración mesmo do pleno e porque, debido á unidade temporal, temos que cortar, rematar o pleno ás 12 da noite, quedaban por contestar unha serie de rogos e preguntas trasladadas polos diferentes grupos da oposición, Esquerda Unida, Partido Popular, BNG. Sei, temos coñecemento de que algúns deles, algúns dos nosos compañeros, xa os teñen contestado por diferentes cauces, entonces quedan unha serie deles por contestar. Eu, se non me equivoco e non estou errado, quedaron 24 rogos, preguntas de Esquerda Unida, 19 rogos, preguntas do BNG, 8 do Partido Popular. Ben, así que, en primeira instancia, eu vou ceder a palabra aos meus compañeiros e compañeiras de goberno para ir contestando a cada unha dos rogos e preguntas que se trasladaron. Unha vez rematemos de contestar todas estas cuestións plantexadas polos grupos no pleno anterior, abriremos turno de intervención para que tanto o Grupo Municipal do Partido Popular como Esquerda Unida como BNG, se así o consideran, podan trasladar novos rogos e preguntas. Así pois, eu pediría aos meus compañeiros que levanten a man á cámara ou que pidan polo stick. Ben, primeiro, señora Domínguez, te doy a palabra e despois o señor Meis. Señora Domínguez, ten a palabra. Hola, boas noites de novo a todos. Bueno, con respecto ás preguntas nas competencias que eu teño e o meu departamento, vou empezar por as de Esquerda Unida, que me parece que foron así deste orden, continuar coas do BNG e despois coas do PP, porque así se plantexaron no pleno anterior. En canto á subida a Melonxo, decirdes que, bueno, indan que as averías están reparadas e
e aí valla só nun sitio porque había sospeita de que non quedase ben bacheado, decir que estamos en contacto coa Diputación á espera de un proxecto técnico que unha memoria que encargamos para proceder á sustitución total da tubaxe de agua, da tubaxe de agua enteira hasta Campos, e, bueno, á espera do proxecto técnico e de trasladarlo á Diputación para chegar a un acordo do que eles están totalmente dispostos a colaborar. Non podo dicir o mismo na outra pregunta das miñas competencias con respecto a Luís Antonio Mestre. Levamos anos, moitos anos, xa tuvemos, aínda con este novo delegado da Xunta en Pontevedra non, pero creo que recordar que desde o 2010 xa tivemos varias. Incluso presentamos unha pequena memoria para tratar de chegar a un convenio con Luís Antonio Mestre, como se chegou coa estrada en San Vicente ou con outras moitas na Deputación. Había un acercamento para que nos collésemos igual que fixemos nun tramo de Xoán 23, a facernos cargo da totalidade da rúa, pero aquí seguimos agardando, bacheando e bacheando sin que a Xunta non interveña para nada. Bueno, pois seguiremos esperando e bacheando e caíndonos a cara de vergonza de que unha das principales estradas do noso pobo, do Grove, a Xunta non lle interese para nada e tamén a impresión que os nosos compañeiros de corporación tampouco, algo que non acabamos de entender. Pero, bueno, aquí estamos esperando e seguiremos esperando. Con respecto aos paneis e mobiliario do Monte Central, decir que xa se están arranxando por parte do Centro Especial de Emprego, e está xa en fase de execución. O mesmo que o plan de medidas medioambientais, senderismo, lavadoiros, fontes, explicarles que agora mesmo, como sucede casi todos os anos, non? O personal que temos é o que temos, non podemos aumentalo en ningún dos servicios e hai que tratar de organizarnos co que temos. Estamos á espera de que empecen o personal contratado a través do Plan Concellos da Diputación, que damos de prioridade, como non pode ser de outra maneira, a temporada de verán, porque cando máis os necesitamos para as limpiezas de praias e personal de apoio para os servicios existentes, e en breve estarán xa contratados e en canto estén, pois procederemos ao plan de rehabilitación de rutas, fontes, lavadoiros e todo o que é o medio ambiente, a maleza e todo eso en general. Con respecto ao vicerrexistro da Diputación, dicirlle ao concelleiro, o señor Otero de Esquerda Unida, que nós estamos abertos a todo, o que sexa mellorar o pobo. Estamos na Facultade Ágora, o alcalde, eu e un técnico, formalizamos o metro minuto e iremos dando noticias a medida que se vayan facendo realidade. Con respecto á pasarela de Porto Meloxo, comunicar que foi un coche que encima se dou a fuga, os servicios da policía estiveron tratando e o propio seguro do Concello tratando de localizalo porque algún veciño veu que o coche o trasladou unha grúa, pero non demos localizado, polo tanto tivemos que asumir o noso arranxo e xa está finalizado ese tramo, pero bueno, continuaremos cos mantenimientos desa infraestructura.
Igual co accidente do adro ao lado da igrexa de San Martiño, foi un accidente de tráfico e, bueno, xa estamos cos presupostos para entregarlle a aseguradora do vehículo e en canto teñamos noticias e se poida facer a contratación, pois farémolo. Con respecto ao camiño escolar seguro de a Rúa Conchases, decir que é verdade que levamos moitísimos anos cunha problemática con ese edificio que está abandonado e que está en man do xulgado. Parece ser, por o que me trasladan os técnicos do Concello que están en contacto co xulgado, que parece que empeza a clarearse un pouco a situación e a saber a quen lle corresponde, porque había varias personas por acreedores e propietarios, e en canto teñamos notificación do xulgado procederemos. Mentras tanto, cambiaremos a ruta do camiño escolar segura hacia outra acera que está en perfectas condicións, pintaremos un paso de peatóns na Rúa Carballeira ou Brañal, e agora mesmo non sei como está denominada oficialmente, para que poidan continuar con un pouco máis de seguridade pola plataforma única. Con respecto ás invasoras, decirlles que, en este caso as acacias, que é un problema moi grave que ten este Concello e non só o noso, sino que é unha plaga que se está estendendo pola nosa comunidade. De feito, o venres tuvemos unha reunión con un técnico de Medio Ambiente da Xunta para tratar estes temas que son bastante difíciles de erradicar. Estamos tratando de buscar vías porque a súa erradicación é bastante complicada. A ver se a través da Xunta e de algún plan procuramos atallalas un pouco mellor do que o estamos facendo. E agora paso ás preguntas que nos trasladou o voceiro do BNG. As escaleiras de Lordelo están adxudicadas, están en fase de execución, pero comentar de que dependemos bastante das mareas, a ver se esta semana por fin somos capaces, a empresa é capaz de rematar os traballos. En canto a batería o paseo da batería de Counegro, os ferros, e é verdad que xa se foi varias veces a retiralos, pero como vostede ben dixo, pois a medida que se vai practicando ese paseo, pois salen máis. Estaremos pendientes e seguiremos retirando. Con respecto ao acceso ás playas, xa a Concellería que leva o meu compañeiro Juan Outeda xa se fixo bastante na zona dos accesos ás playas e agora estamos facendo unha pequena memoria e revisión para cando se incorporen os operarios do Plan Concello continuar con ese traballo. Con respecto a algo que me reclama o señor Outeiro continuamente desde hai anos, sería unha situación ideal que o Concello tuvese un plan de acción do cambio de todas as tubaxes de saneamento, agua, vamos, unha varita mágica para de repente cambiar absolutamente todo o subsuelo do polvo, non? Me parece que bastante destacable que en cada actuación que se fai, en cada unha delas, para nós o cambio das tubaxes de saneamento, de agua, de pluviales, da incorporación de calquera deles en rúas na que non existen, que hai moitas, pois é unha realidade dende hai anos. O sea, nadie o pode discutir. Que nos gustaría facer máis, sí, que nos gustaría que nos sobraran os cartos para contratar un enxeñero que non podemos, porque non se pode ampliar a plantilla de personal para a desgracia nosa e do resto dos traballadores que estamos en situación
bastante complicada porque a carga de traballo non é a mesma que hai anos e é loable a dedicación que teñen para tratar de chegar ao de cada día, que moitas veces non se consigue por ese exceso de traballo e que non é posible ter todas as cousas ao día. De feito, pois no Plan Concellos vamos a facer pedimos a Diputación para facer a reparación de todo firme desde Rons, as zonas da Candariña, de Rons, do Paseo do Esteiro e de Lordelo, e as sugerencias dos técnicos e dos traballadores do Concello di que hai algunha zona onde é necesario reparar, cambiar algún tramo da tubería de abastecemento de agua e así se vai a facer, non? A estrada de San Vicente, farolas, mantenimiento e todo eso. Me parece que, non sei se o saben, pero levamos como 6 meses sin co servicio un pouco coxo porque a persona que a que se encarga destas cousas, ainda que pois Luís Ro e está cunha baixa longa e parece que ser que se vai a prolongar máis. Agora mesmo estamos co proceso de selección da bolsa para que alguén o poida sustituir. Arregláronse bastantes e seguiremos con respecto ao mantenimiento, recordar que esa estrada é da Xunta, que non a toca para nada, que está a ver, igual que Luis Antonio Mestre, a ver se nos cae a cachos, cousa que xa que falamos tanto da Deputación, non é así, a Deputación pasa 2 ou 3 veces ao ano a limpar as súas cunetas e a reparar os seus firmes, e aquí non se fai absolutamente nada de nada. E recórdolles que desde os 4 carrís hasta a igrexa de San Vicente do Mar, desde os 4 carrís hasta máis ou menos o redondo da Toxa, coa ponte incluída e Teniente Domínguez, e hasta a Praza da Riba é competencia da Xunta de Galicia. Por si non lle quedou a nadie claro e hai algún veciño escoitándonos que é así, o sea, é así. Facemos o que podemos, pero que non podemos asumir son as competencias que non nos corresponden, que xa bastantes delas asumimos para tratar de que os nosos veciños e veciñas teñan unha calidade aceptable, que non decente a veces. Con respecto ao ascensor da Casa da Cultura, pois un pouco alarmada, puxeme en contacto co personal da Casa da Cultura e me dixeron que en ningún momento, desde que a obra está rematada, recepcionada e posto a funcionar, non deixou de funcionar nunca. Eso sí, que por o tema COVID, pois que normalmente o abren, o teñen pechado e o abren para as persoas que realmente o necesitan, precisan utilizalo. Que eu sepa, e según eles me trasladan, nin estou averiado, nin deixou de funcionar. Outra das preguntas era o tema da Rúa Cantabria. Como todos sabemos, están xa casi rematando as obras, a ver se esta semana, a finales desta semana, quedan os bordillos e os servicios todos funcionando e a semana que ven pois procederá o hormigonado e o asfaltado. Esperemos que non se retrase un pouco máis e vamos, trasladarlle as disculpas do goberno aos veciños que o están sufrindo como en tantas outras obras, non? Queremos as obras, pero despois a verdade é que é un calvario ter moito tempo a rúa que utilizamos diariamente en esas condicións. Agora vou coas preguntas que me trasladou o Grupo Popular, a portavoz do Grupo Popular. Bueno, o espello en Beiramar, non sei se xa o colocarían esta mañán, se non estarán a punto de colocalo, porque foi unha das cousas que na visita do
director da obra, pois lle reclamamos para que o poñan canto antes. Está dentro das señales que teñen que poñer e así o van a facer. E, bueno, outra que era de rutas de senderismo, lavadoiros, fontes, pois penso que xa llas contestei, era a mesma que había planteado o portavoz de, non recordo ben se de Esquerda Unida ou do BNG. Non sei, me parece que está todo, en todo caso, si se me quedou algo atrás, aquí estou con toda a disponibilidade para respostarte. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Cedo entón a palabra ao compañeiro Meis. Señor Meis, ten a palabra. Boas tardes. Bueno, eu teño dúas. Unha das preguntas, bueno, as dúas son de Esquerda Unida. Unha é que me preguntaron pola ordenanza de patinetes, si tiñamos regulado eso. Bueno, estuvemos mirando e temos unha ordenanza no Concello que explícovos un pouquiño cal é o problema, porque na ordenanza non ven moi ben o que nós entendemos como patinetes. Entonces, na ordenanza, no artículo 128 da ordenanza, no punto número 2 pon: os patíns, patinetes, monopatíns, bicicletas ou triciclos infantís e similares axudados ou non con motor poderán circular por beirarrúas, plataformas e paseos, adecuando a súa velocidade normal dun peón a un peón. Estarán sometidos ás normas establecidas do Regulamento Xeral. Que quero dicir? Que temos que facer unha normativa específica de MVPs. Que son os MVPs? Os que conocemos normalmente, os que van normalmente por aí pola calle, que son os vehículos de mobilidade personal. Os que están poñendo aquí na normativa que nos temos son xoguetes. De 0 a 6 km por hora se consideren xoguetes. Os que nos vemos por aí pola calle, que son de 6 a 25 km por hora, son MVPs, que son os vehículos de mobilidade personal. Despois, os que superan os 25 km por hora, que os hai moitos, eso é onde teñen que mirar a policía ou regulalo, xa non son MVPs, esos se consideran como ciclomotores ou motos. Por que temos que modificala? Porque este mismo, o 2 de xaneiro de 2021, entrou en vigor, ainda este ano, entrou en vigor a normativa estatal sobre MVPs. No Real Decreto 970/2020, e algúns axuntamentos xa modificaron a ordenanza. Algúns, o que pasa é que agora, como si sabedes, agora mesmo entrou os límites de velocidade en beiras rúas, que agora a maioría de rúas nos cascos urbanos van a pasar de 50, van a pasar a 30, en algunhas de 30 van a pasar a 20. Entón, algúns axuntamentos xa modificaron a ordenanza. Nós ainda temos que modificala porque temos que cambiar moitísimos e mirar realmente por que rúas vamos a permitir que pasen estes monopatíns, se vamos a permitir que pasen polos paseos, por rúas peonís e todo eso. Entonces, no punto número 2, a poboacións que non hai ordenanza municipal con normativa específica de MVPs, rige a normativa estatal. Vale? Ahora vos vou a dicir un pouquinho, non vos vou a dicir todo, pero vos vou a poñer un pouco, 5 ou 6, para que vexades. Despois teres a poblacións nas que sí hai ordenanza municipal con normativa específica sobre MVPs, rige a normativa municipal, que indica as vías por onde debe circular, o que vos decía antes, e as posibles obligacións, casco, seguro, velocidade máxima. Por qué? Porque na normativa estatal non permítenlle todo. Non levar casco, a velocidade non a pon exclusivamente, o sea, non é moi seria. O seguro non o piden, por eso hai que facer unha normativa específica desto e sin mirar o que lle vamos a permitir no Concello ou o que non. A normativa de MVPs, o que vos dicía ahora, que é a normativa española, a velocidade máxima de 25 km por hora. As vías autorizadas a circular indicará a ordenanza municipal, si existe, si non, podrán circular por calquera rúa urbana. A obrigatoriedade do casco ou seguro e a edad mínima a indicada é na ordenanza municipal, que se non existe, non hai. Poden andar con calquera edade por calquera rúa.
en outro punto, non é obligatorio o permiso de conducir cos patinetes estes. Será obligatorio certificado de circulación no que o tramitará o fabricante. Esta obligatoriedade estará en vigor en 24 meses. En 24 meses, o sea, en 2 anos, de que se publique o Manual de Características Técnicas da DGT. E agora mismo ainda non está publicada. A día hoxe non está publicada. O sea, que cando se publique, ainda van a ter 2 anos para poder modificar todo isto. E despois está prohibido circular por vías interurbanas ou poblacións, prohibido circular máis de unha persoa. Bueno, polo de momento, se tes un patinete e non supera os 25 km/h e non ten asiento, está clasificado como un VMPs e é legalmente un vehículo, o sea, que pode circular por todas as calzadas urbanas, incluído vías de 50. Ahora, se tes un patinete que supere os 25 km/h según o especifica especificacións do fabricante, ou ten asiento, que hai, se vedes por aí pola calle, hai moitos patinetes que teñen asiento, non sería un MVP, o sea, sería un vehículo non autorizado a circular, para que vos deades de conta. Ademais, eses patinetes potentes ou rápidos quizá ni siquiera podan homologarse como ciclomotor ou, como vos dixen arriba, como ciclomotor, se non se homologa o fabricante. Se non homologa o fabricante, ti non vas a poder homologalo. Queda entendido, non? En caso de que poidas homologar como ciclomotor, requerirá matrícula, seguro e permiso de conducción e ITV. O sea que isto hai que darlle unha volta. Xa me puxo en contacto, bueno, todo isto mo pasa o xefe da policía, porque facer unha ordenanza de patinetes non é sinxelo. O sea, costa, hai que ser estrictos, pero costa. Entonces, estamos en ello, intentaremos en estes 2 meses facer un borrador, porque, claro, como vos dixen antes, hai que primeiro señalizar as calles que van a quedar a 30 e máis a 20, e unha vez que queden as calles señalizadas, despois nos metemos a fondo con esta ordenanza. Agora mesmo a ordenanza que hai no Concello non é de patinetes, é de xoguetes, vale? Queda entendido agora por aí eso. E despois outra das preguntas de Esquerda Unida é o Consello Local de Deportes, que este mes de maio o convocaremos, vale? Entonces xa non me queda máis. Creo que foron 2 preguntas solo de Esquerda Unida. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención máis? Algún compañeiro? Compañeira? Vale, pois procedo eu entonces a contestar boa parte das preguntas que os 3 grupos trasladaron. Algúns coincidían, en outras non. Empezo. Esquerda Unida, aínda que insisto, algunhas que marcarei aquí que son comuns aos 3 partidos, pois a resposta, por suposto, é común. Primeira, unha das preguntas que facía Esquerda Unida era da situación coa desestimación por parte do Supremo do recurso de casación respecto aos núcleos costeiros, como todos os conocemos aquí. De tal xeito que sí, temos que decir que é un proceso, a verdad, que xurídico e na técnica xurídica complexo de entender. Nós tiñamos ganado unha sentenza a costas do Estado respecto aos núcleos costeiros que o Concello do Grove defendía. Ademais, era unha sentencia, non sei se pioneira, pero si única en Galicia a este respecto, e Costas non recurreu. A sentencia declarouse firme, e, por tanto, entendíamos que todos os núcleos costeiros que no Grove temos que entender que corresponden principalmente ás 13 vivendas ou inmobles, porque estamos falando das que teñen os expedientes abertos por parte de Costas, da APLU, ou incluso alguna con orden de demolición xa firme. Que pasou? Costas fai unha nova resolución en base á Lei de Costas e, ademais, o Reglamento 2013 de Costas, e en esa resolución volve a deixar fora estes núcleos costeiros e, ademais, nos entendíamos que, incumplindo unha sentenza que era firme, pero Costas o que fai é outra resolución, fai outro informe, e, por tanto, volve a deixar a todos estes núcleos costeiros dun xeito fora da lei, podemos decir de xeito ilegal. Lóxicamente, nós recurrimos ao TSX
esta resolución de costas, porque entendíamos que non se pode resolver sobre unha cousa xa xulgada e ademais firme, pero a nosa sorpresa foi que o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia pois resolve favorablemente a favor de costas. Podíamos decir, eu non son técnico xurista nin experto xurídico, pero podíamos decir que tiñamos dúas resolucións do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia por o mesmo obxecto, a mesma cuestión, cousa que era, ou aparentemente parece bastante contradictoria. Acudimos en casación ao Supremo, pero, bueno, ahora mesmo as condicións para acudir ao Supremo cambiaron desde a última reforma e non se admiteu a trámite, de tal xeito que a última sentencia a favor de costas en contra do que defendía o Concello do Grove pois é firme. Isto que significa na práctica, na realidade, que creo que nos preocupa e ocupa a todos? Pois que, lamentablemente, os núcleos costeros que nós defendíamos no primeiro momento, pois volven a quedar totalmente fora da lei de costas e, polo tanto, nunha situación xurídica difícil. Difícil de tal xeito que aqueles que teñen expedientes abertos van a continuar e aqueles que teñen orden de demolición me parece, e polo que eu teño consultado, que non van a ter moi fácil solución ou escapatoria. Porque agora, claro, eso quen aplica esas ordes de demolición e quen resolve é a APLU. A situación é moi complexa, moi difícil, e a día de hoxe pois temos que decir que os veciños e veciñas propietarios deses inmuebles están nunha situación xurídicamente non hai volta, que posiblemente, non sei se a través de sancións económicas ou a través, incluso como decía antes, de ordes de demolición, van a ter que cumplir, e temos que decir que quedan fora do que é os núcleos urbanísticos, os núcleos de costas, quedan na servidumbre de costas, e sabemos que na servidumbre de costas pois é ilegal construir e, polo tanto, se aplicará a lei de costas. Já teño tido reunión con algúns dos afectados e insisto, é unha situación moi difícil porque volvemos á situación inicial de fai anos. E, polo tanto, xa lles digo, unha situación moi complexa e que non ten solución porque xa non temos máis recursos, xa non temos máis recorrido judicial e, polo tanto, todo aquilo que se había resolto a noso favor, pois dou a volta e ahora mesmo tomolo totalmente en contra e Costas continuará cos expedientes e incluso, como digo, algún deles xa ten orden firme de demolición. Ademais, se nos tiña falado de incluílos no pexón, cuestión que non era posible pola propia resolución do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, porque a resolución se facía con efectos da lei de costas, pero en ningún caso con efectos de lei do solo, nin ámbito urbanístico. De tal xeito que xa lles digo, intento sintetizar porque xurídicamente é complexa a situación. Pero a realidade e a conclusión é que volvemos á situación inicial, a situación triste e lamentable de que eses veciños e veciñas, eses propietarios, van a ter que someterse a un expediente de disciplina urbanística por parte de Costas tramitado pola APLU, que dificilmente se van a poder legalizar, que posiblemente remate todos eles en ordes de demolición. E é un pouco a situación que nos atopamos a día de hoxe respecto a esta cuestión. Tamén se falaba por parte de varios partidos da convocatoria do Consello Local de Turismo. A nosa intención, e eu como concelleiro delegado da área, teño intención de convocar o Consello Sectorial de Turismo nos próximos 10 días. Ademais, como ben saben, tratar un pouco a situación turística do Concello do Grove, da vila, da situación sanitaria, das posibles promocións, falar de Festa do Marisco e a súa viabilidade ou non para esta edición, e, ademais, o máis inmediato que temos é que, se non me lembro mal, a partir do día 19 volve a haber unha edición especial de Fitur, e donde o Concello do Grove vamos a participar ou asistiremos dentro da programación e da presentacións que fai tanto a Diputación de Pontevedra como a Mancomunidade do Salnés. Para informar de todo isto, convocaremos o Consello Local de Turismo e xa lles digo, nos próximos 10 días será convocada.
Se falaba tamén do paneis informativos xa do verán de 2019, que están en situación penosa, certo é, e que estamos xa contactando con empresas especializadas solicitando orzamentos porque a nosa intención é actualizar e cambiar toda a sinaléctica primeiro de todas as praias do Grove, adecualas, axeitalas a información necesaria e, sobre todo, facer cartéis informativos, paneis informativos, pero que, sobre todo, adopten e adapten as novas tecnoloxías que pode dar moita información ao usuario, pero tamén moita información ao propio Concello. E este proxecto de sinaléctica, de cambio de toda a sinaléctica, quere recoller, acoller a toda a nosa vila, toda a información pública que se poñe nun panel informativo, pois queremos facer unha imaxe corporativa que sexa clara, que sexa limpa, e que sobre todo recolla a posibilidade da información que as novas tecnoloxías nos permiten. Estamos en elo e espero que nas próximas teñamos a capacidade de sacalos adiantes. Pero hai aquí tamén unha cuestión que corresponde a miña compañeira, pero así mo ten trasladado a campaña de bonos, como ben saben, xa está totalmente en marcha, e de feito me traslada a miña compañeira que a súa intención é convocar en breve a mesa de comercio para darlle debida conta de toda a evolución. A miña compañeira tamén de Noemí Outeda, compañeira delegada de Cultura e Patrimonio, certo é, da Axencia de Lectura de San Vicente, están desde a súa área preparando toda o procedimento para cubrir a praza, polo menos temporalmente, para darlle salida á Axencia de Lectura de San Vicente. Ahora mismo temos 70 personas en lista de selección e estamos pendientes de poñer en marcha ese proceso de selección que desde logo nos comprometemos, e así mo traslada a miña compañeira, a que sexa o máis áxil e rápido posible. Comentaba tamén o compañeiro de Esquerda Unida polos orzamentos. Estamos ahora mismo xa co borrador dos orzamentos, pendientes de xuntanzas entre intervención, a responsable de intervención e o goberno para echar eses orzamentos 2021, polo menos a proposta do borrador. Desde o goberno sí que temos trasladado un borrador, pero fai falta aínda incorporar todo o capítulo 1 de personal, de laboral e a masa salarial e algunhas cuestións que temos que afinar. A nosa intención, desde logo, é non máis alá dos meses do pleno de maio ordinario traelo, e se o tuviéramos antes, incluso convocaríamos un urxente, porque despois hai un proceso de exposición pública e, desde logo, que queremos ter ese orzamento o antes posible, non cometer o erro do ano pasado, que xa foi ao mes de outubro. Recoñecendo, ademais, e non lle vou a negar, vamos tarde xa, porque estamos no mes de abril, estamos falando de maio e posiblemente aprobado definitivamente en xuño. Usa que a ninguén do goberno nos gusta, pero certo que, todas as tarefas que temos e encaixar o orzamento con gastos, incremento de gastos en algúns casos, hemos discutido aquí, e vostedes saben, incorporar o coste do servicio de asistencia ao fogar, poñer solamente un exemplo, sin incrementar os ingresos, pois é cuestión económica, en termos económicos, complexa, pero estamos facendo, vámoslo a facer e, desde logo, vamos a cubrir todos os gastos que este Concello ten que levar adiante para a xestión diaria de todo elo. Se ten falado tamén, entre outras cuestións, aquí xa salto a outros grupos políticos, BNG falaba da Virxen da Marea limpezas. Eu creo que o compañeiro Outeda, delegado da área, está facendo un traballo moi importante a destacar na área de limpeza. Creo que ten un trato ademais significativo na área de Portomeloxo, Virxen das Mareas, e creo que en Virxen das Mareas o cambio en canto ao mantemento e a limpeza é importante. Do mesmo xeito que tamén na súa área estamos facendo un esforzo, trasladaba os excrementos dos cans nas rúas, pero eu creo que se está facendo un esforzo importante, e aproveito a ocasión que creo e sei que ademais moitos vecinos e veciñas nos siguen en streaming en directo, pero despois o reproducen. Os excrementos dos cans non é a cuestión xa de limpeza do Concello do Grove e de obrigación, si o é. É unha cuestión de conciencia social e de educación, de civismo, que se chama. É dicir, todo propietario ou propietaria dun can sabe que cando o can sale a pasear e a facer as súas necesidades ten que recollelas e ten que facer unha labor de limpeza.
Hai moita deixadez, sí. Hai moi pouca preocupación polo colectivo, tamén. Hai pouca conciencia social, tamén. Hai moitísima xente que cumple, non vou a discutir, pero os que non cumplen destacan, porque as rúas do Grove, o traballo que se está facendo son rúas que, en termos xerais, e sei que pode haber excepcións e que pode haber momentos, pero en termos xerais creo que son rúas que están limpas e que o servizo de limpeza delegado do noso compañeiro Uteda está cumplindo o exixido. Por lo tanto, bueno, eu apelo á concienciación social de todos nós. Adrovello e todo o patrimonio, bueno, creo que se foi informado na reunión de voceiros que tuvimos, pilotada pola nosa compañeira Noemí Uteda, concelleira de Cultura e concretamente de Patrimonio, e sei que está facendo xestións para mellorar o patrimonio en xeral do Concello de Grove, que seguramente eu teño que reconocer que non somos conscientes da riqueza patrimonial que temos e que temos que explotar e poñer a día, pero insisto e volvo a decir, este é un traballo de todos. Non é botar as culpas a ninguén, é un traballo de todos. A Diputación e o Concello de Grove nos temos ofrecido, pero aquí falta unha peza importante. Moitos veciños me din que teñen falado coa Xunta de Galicia e que hai vontade da Xunta de Galicia de traballar en Adrovello. Non vou a discutir, non vou a negar. Eu apelo aquí á realidade. A realidade é que a día de hoxe ningún técnico da Xunta de Galicia veu a Adrovello, propuxo un plan director de Adrovello, nin propuxo que actividades e accións hai que facer entre todas as administracións para poñer en valor o concepto de moda Adrovello. E nós estamos pola labor, porque vemos que é un xacemento arqueolóxico que pode ser dos máis importantes de Galicia e que o temos totalmente abandonado, temos que recoñecelo, e a mí non teño problema ningún en reconocer esta cuestión, pero é un problema que ven arrastrado prácticamente desde os anos 80 que empezaron os primeiros xacementos. Por certo, facelle un recordo e un abrazo á familia do profesor Carro, foi un dos primeiros que tuvo a iniciativa e que coñecemos estes días o seu falecemento. En definitiva, Adrovello é un traballo de todos e eu creo que aquí todas as administracións temos que traballar conxuntamente e eu considero e espero que a Xunta de Galicia e, sobre todo, o Conselleiro de Cultura e Patrimonio reflexione sobre Adrovello e que o convidamos cando queira vir ao Grove a Adrovello e que traballemos todos xuntos para recuperarlo. Ainda así, a compañeira Noemí Uteda nos ten trasladado e ten xa feito algunhas xestións para intentar adecentar mínimamente Adrovello o que eso supón, porque supón traballar por xente non experta en aspectos tan sensibles como xacementos arqueolóxicos. Por iso digo que é necesario os técnicos, os expertos en arqueoloxía, e eses técnicos os ten a Consellería de Cultura, Xunta de Galicia, e o Concello de Grove nos temos. Pero, bueno, tampouco vamos a abrir máis debate. Eu creo que debate político xa tuvemos todo, o que temos que facer é traballar. O Concello de Grove quere traballar, a Concellería de Patrimonio non quere traballar, e só queda que a Xunta de Galicia tamén quera traballar en Adrovello. Depósitos de San Vicente, responsabilidades. Teño que dicirles que a día de hoxe non me consta que teñamos ningún informe dos peritos que o fixeron, o que si lles pode informar que as compañías de seguros, tanto do Concello de Grove como das partes afectadas, xa están procedendo aos expedientes de indemnización. Creo lembrar a última cifra da que estábamos falando, e están sin rematar todos, estábamos falando en torno aos 350.000, 400.000 euros, e a nosa compañía está atendendo todos os expedientes, gestionándoos conxuntamente, e eu considero que se van a atender e, polo tanto, os afectados van a ser indemnizados e, por suposto, cando teñamos os informes dos peritos, pois dos peritos xa falaremos desa cuestión. E deixo para o final tres aspectos que me parecen importantes, bueno, concretamente dous, que necesitan un pouco máis de explicación. Coincidían os tres grupos políticos sobre o pexón, o seu interese, decirlles que respecto ao pexón, desde febreiro do ano pasado, o traballo do equipo redactor está completo, rematado e presentado. Solamente dependía de varios informes técnicos internos.
Ao longo de 2020 acadamos eses informes de urbanismo, informes de secretaría, temos xa un informe de intervención, estamos a falar de decembro de 2020, aí revisado todo o expediente para traerlo a pleno, atopouse que faltaba un dos informes sectoriais, que se tuvo que pedir á delegación do goberno, xa o temos desde o mes de marzo, temos que rematar o expediente de contestación, de estimación ou desestimación das alegacións. Ahora mesmo estamos en ese proceso. Hai que recordar que son 4.000 alegacións, son prácticamente 4.000 alegacións. É un traballo arduo. Os máis disgustados, se se pode utilizar a palabra, os desencantados con respecto ao Pexón, é o propio goberno do Grove, os 10 compañeros e compañeras que conformamos este goberno. A nosa intención, como lles decía, era que en febreiro de 2020 tuviéramos presentado o Pexón a pleno para a súa aprobación provisional e, eso sí, lles garantizo que no mismo momento que se poda presentar, eu convocarei un pleno extraordinario, incluso o secretario me permite, urxente, para levar adiante o Pexón, traelo a pleno. Aproveito, confío, que dado o interés que teñen exposto Partido Popular Esquerda Unida e BNG respecto ao Pexón en reiterados plenos, espero e confío que finalmente aprobemos de xeito unánime ese documento, que é o que todos os veciños e veciñas están esperando. Tema terrazas, por certo, reiterativo tamén de todos os partidos políticos outro día, que se isto, algúns como BNG me acusaba que se o alcalde estaba actuando de xeito deliberado, era inexplicable o que se estaba facendo coas terrazas, que é incomprensible a situación que se está vivindo no COVID, que ademais decían que isto é o alcalde o que está actuando de xeito incluso autoritario, decía algún compañeiro, creo lembrar que era o señor Outeiro, autócrata, e que, polo tanto, non entendían o proceder deste goberno. Miren, unha cousa, primer punto, terrazas. As terrazas, xa o ano pasado, 2020, todo aquel hosteleiro que quixo poñer terraza no Concello do Grove pudo poñer terraza sin problema ningún. Se ampliaron os espacios para ampliar os aforos e a normativa COVID impón a toda Galicia e, polo tanto, o Concello do Grove. Facilitamos a instalación de terrazas en sitios que ás veces nos xeneran algún problema de circulación, todo co ánimo de favorecer a actividade da hostelería. Nese sentido, cobramos soamente 2 meses de terrazas, cando se poden cobrar moitos máis meses. Cobramos os meses de xullo e agosto, foron os meses que máis traballaron nas terrazas. Por certo, sin protestas de ningún hosteleiro, todos pagaron religiosamente a súa tasa de terrazas, ninguén protesta. O único que nos piden a este goberno é que queren poñer máis terrazas e que queren traballar. Lóxicamente, a situación COVID é a que é, e a verdade que o Grove está afectando moito o ámbito da hostelería. Pero que resulta que neste 2021 nos estamos atopando cuestións e propostas de terrazas que nos teñen que levar a todos a reflexión. Este goberno, eu mismo como concelleiro de turismo, o compañeiro Outeda como concelleiro delegado da área de espacio público, e o resto do conxunto de membros do goberno, temos moi claro que a situación COVID non pode ser unha patente de corso que permita ubicar terrazas onde os hosteleiros lles veña en gana. Non pode ser unha liberdade total e absoluta, e a nosa responsabilidade é seguir mantendo o rigor e, sobre todo, pensar no colectivo e no xeral. Lóxicamente, todos os hosteleiros pensan no seu negocio, non cabe duda, pero a obrigación deste goberno é pensar nese negocio, en todos os demais, e como influye eses negocios e esas situacións no resto do colectivo e no resto da vila e do pueblo. Porque, desde logo, hai que darlle actividade á hostelería, pero ten que prevalecer a mobilidade, os peóns, as rúas, o tráfico. Entonces, decirlles
que despois de moita reflexión, moitísima reflexión, a día de hoxe, para que vostedes pensen, porque a veces se fala de terrazas e parece que aquí estamos discriminando a todo o mundo e que estamos levando por diante a todo o sector da hostelería, a día de hoxe se ten falado con Portos para denegar unha terraza que non cumplía criterios de seguridade, porque ahora mesmo hai unha rotonda, concretamente na Plaza de Argentina, e esa terraza impedía a visibilidade e, polo tanto, xeraba moitísimos problemas de seguridade. Hai un informe da Policía Local totalmente negativo a esa terraza e así se ten comunicado a Portos de Galicia, porque está no ámbito de Portos de Galicia. Como ben saben, o Concello no Grove, no ámbito de Portos de Galicia, ten pouco que decir. E, de feito, eu tuve unha reunión fai pouco coa presidenta de Portos para intentar coordinar as autorizacións que dá Portos de Galicia nas terrazas, polo menos que cumplan a normativa municipal. Temos denegada outra terraza na Rúa Platería porque o que nos pedía era poñer os 12 meses do ano a terraza con unha plataforma de madera totalmente fixa e a Rúa Platería todos podemos coincidir e deberíamos de estar de acordos que non permite polas súas características e pola cantidade de negocios que ten en esa rúa non permite que ahora un negocio instale unha plataforma estable fixa, porque se todos os demais negocios fan o mesmo, acabaríamos cubrindo como unha plataforma de madeira toda a Rúa Platería. E iso non pode ser, porque ali hai veciños, hai garaxes, e, sobre todo, hai peóns e transeúntes. Nós temos que velar por eso. Se lle autoriza a poñer outro tipo de terraza, pero non de unha plataforma estable e continua. Lóxicamente, isto se ten feito en outras rúas. Sí, iso é algo que estamos intentando explicar aos hosteleiros e sei que é moi difícil de que entendan. É que non é o mismo unha rúa de 9 metros de ancho, totalmente peonil, onde hai que transitar e hai que convivir os veciños, os vehículos, os garaxes e os peóns e os usuarios desa rúa, con outra rúa que, ao mellor, hai un solo negocio e que ten toda a beira rúa para poder dispoñer. Pois aí é onde nós somos flexibles. E, desde logo, onde sempre impera para nós autorizar. Quero dicirlles, e que quede ben claro, a nosa prevalencia sempre é autorizar terrazas. Pero, desde logo, o que non podemos permitir é terrazas por donde sexa. E outra das terrazas que non se autoriza, dúas concretamente, porque pola mesma causa, propoñían ocupar a zona de aparcadoiro, porque a beirarrúa que teñen diante da fachada non lles permite terraza, o ancho que ten, e pretendían que diante unha, incluso cruzando a rúa, e outra diante do seu local, poñeron unha terraza aparcadoiro que se levaba hasta casi 7 plazas de aparcadoiro, 6, unha plataforma de 25 metros de largo, plataforma de madeira estable, 12 meses do ano, todos os anos, con mamparas de metraquilato e con unha cuberta e unha porta, que iso non é unha terraza. Iso é trasladar un restaurante á zona pública. Iso é trasladar un restaurante á vía pública. E, polo tanto, terraza, onde ten que cumplir uns criterios e, sobre todo, pensando nas medidas COVID, a terraza, a característica que ten, por eso se permite máis aforo que no interior, é que circula o aire. E o fluxo de aire está constatado e comprobado polos científicos que rebaixa a incidencia do COVID. Cuestión que non sucede nos interiores. De aí, a día de hoxe, se xunta a que permite aforos diferentes, se é unha terraza, que se é o interior. Ahora ben, é que a terraza me permiten o 75%. Entonces, que fago? Poño unha terraza na beira rúa, ou na rúa directamente, sacando por diante aparcadoiros, e poño unha terraza totalmente coberta, pechada, con tarima de madera, e aí a deixo totalmente posta durante moitos meses. Certo que hai algunhas terrazas con esas características? Sí, porque a autorización era 2019. E outra cousa que acordamos é que non íbamos a negar ninguna terraza que tiña licencia no 2019. Ahora, as novas, porque ademais ahora empeza a haber moitas demandas e solicitudes deste tipo de terrazas e hai que poñerlle un momento que hai que poñerlle freo a todo isto. Por qué? Porque incluso, e así o temos trasladado a moitos hosteleiros, non son terrazas que nos las pidan para o verano. Oye, mira, que este ano polo COVID teño que poñer unha terraza porque dificilmente vou traballar no interior. Se podería estudiar, pero non. Son terrazas que
que as presentan e as propoñen para quedar os 12 meses dos anos e pasado o COVID seguirán aí. Nós non podemos permitir que eso suceda así, porque ademais veñen favorecidas, e iso os trasladan todos os hosteleiros, polas axudas da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia está financiando hasta 80% de terrazas e unha das características que teñen que permanecer as terrazas ao menos 3 anos. Claro, eu espero que o COVID en 3 anos este totalmente controlado e non sexa unha pandemia sanitaria, porque entonces sí que temos un problema xa social e económico todos. E máis, eu creo que se superará incluso xa este verán, que teremos un verán bastante normal. Pero que non podemos permitir é que baixo paraguas do COVID permitir determinadas actuacións que seguramente dentro de 5 anos todos nos arrepintamos porque autorizamos aquelo. Así pois, estamos facendo un control respecto a eso, pero son excepcións. A maioría de terrazas se están instalando, están poñendo máis metros para poder cumprir os aforos, sempre cando cumplan unha serie de condicións, e non estamos negando terrazas. A xente esta na hostelería vai traballar igual que o ano pasado en canto a terrazas. Iso era necesario precisalo. E, por certo, me acusaban, insisto, e agora remato o punto das terrazas polo principio, me acusaban personalmente o alcalde do Grove, exerce de un xeito dictatorial, totalmente autoritario, as decisións, en este caso sobre o tema das terrazas, isto é incomprensible, parece que estamos vivindo en un goberno totalmente autoritario, e eu lle quero recordar, Partido Popular, Esquerda Unida e BNG, a propia ordenanza de terrazas, no seu artigo número 11, pon resolución, artigo 11, punto 1, resolverá o alcalde. Resolverá o alcalde. Iso o pon a ordenanza de terrazas, por certo, aprobada por todos os partidos unanimemente, promovida polo goberno anterior, porque esta ordenanza, se non me lembro mal, é do ano 2013. Por tanto, primeiro, como mínimo, lean a ordenanza de terrazas, cando plantexan estas cuestións, cando fan esas cuestións e acusacións tan así. Quen resolve o tema das terrazas é o alcalde. E, por certo, sempre se poden negar terrazas se impiden a mobilidade dos peóns, se non cumplen os requisitos peonís, se ocupan plazas de aparcamento, poderán non autorizarse. Iso é o que estamos facendo, aplicando a ordenanza de terrazas, de unha forma amplia, dun xeito laxo, pero desde logo hai algunhas terrazas que non podemos permitir incluso no COVID. E xa aventuramos outro problema. Cantidade de terrazas que se queren pedir en montes, en zonas de máxima protección medioambiental e que xa temos coñecemento de que se están tramitando. Xa veremos, cando veñan eses proxectos, pois que é o que se decide. Pero o que sí quero deixarlle claros aos 3 partidos políticos e todos aqueles que nos poden escoitar é que este goberno vai aplicar responsabilidade e, sobre todo, o paraguas do COVID non nos pode permitir calquer tipo de actuación, porque vamos a cometer un erro que dentro de 3, 5 ou 10 anos, todos, cando falo todos, falo do Grove, seguramente nos vamos a arrepentir moitísimo, porque xa lles digo, con eso de que é que teño que traballar e co COVID non podo, cuidado porque por aí van a vir moitos problemas. E enlazo xa con outro punto, estrela dos rogos e preguntas do outro día, que era, en xeral, falaban vostedes e criticaban moito as licencias urbanísticas que se estaba facendo aquí co urbanismo e, sobre todo, concretamente, dos campamentos turísticos. Eu, en primeiro lugar, queríalle dirixirme directamente ao voceiro do BNG, o señor Outeiro, que eu creo que ás veces, quero pensar que ás veces, por víscera ou por temperamento, dice cousas que non poden ser. Por tanto, e está grabado, señor Outeiro, está grabado, eu lle diría e lle pediría que retire a grave acusación que fixo contra min. Gravísima. Porque, lle digo, respecto a licencias urbanísticas, campamentos turísticos, isto é un acto reglado. En este concello
o concellal de urbanismo e o alcalde, está facendo tratos de favor. Mire, o que acaba de dicir, o que dixo en aquel momento, e que lle pido que retire, é unha acusación tan grave como que é un delito penal. Porque tratos de favor é prevaricación e, se me apura tamén, tráfico de influencia. Delitos penales. E por aí non paso, Señor Outeiro, por aí non. Pode criticar o que considere. En este concello, este goberno e este alcalde, e lle estou falando, tratos de favor cero. A ninguén. E se hai probas, ao xulgado, que é onde hai que ir. Porque se non hai probas, retiro, porque é unha acusación gravísima. Delito penal. Gravísima. E por aí non paso. Non vale todo na política. Non vale todo. E isto menos. Porque, como vostede ben decía, as licencias urbanísticas son actos reglados. Como se dá unha licencia urbanística no Grove e en calquer concello de Galicia, e entendo que de España? Un promotor presenta un proxecto básico de execución, co básico chega, se somete a informe da Oficina de Urbanismo e os técnicos de urbanismo, se somete a informe do ámbito xurídico do Concello do Grove, en este caso, o secretario do Concello do Grove, para traer a Xunta de Goberno e ter o dictamen favorable, polo tanto, a autorización da licencia, ten que ter 2 informes favorables. 2. Informe favorable de urbanismo, informe favorable de secretaría, xurídico. E, lóxicamente, estes informes están sometidos á lei. É dicir, o que fan os técnicos de urbanismo e o que fai o xurídico é coller a lei e, en base ás normas subsidiarias, a lei do solo e toda a normativa aplicable, que, por certo, en urbanismo é abundante, decir si o proxecto cumple ou o proxecto non cumple. Iso vai á Xunta de Goberno e lles vou decir unha cousa para que lles quede moi clara, e como concelleiros e concelleiras tiñan que sabelo. O goberno xa se pode poñer como lle dé a gana que, tendo os 2 informes favorables de urbanismo e xurídico, a licencia sempre se dá. Sempre. Sempre. Por qué? Porque é un acto reglado. É un acto reglado. É máis, lle podo garantizar que durante o transcurso deste goberno e do anterior goberno que eu tamén presidía, se deron licencias porque cumplían eses 2 requisitos, donde a nós políticamente nos generaba moitísimas dudas, porque está o ámbito da lei e urbanismo, pero tamén está o ámbito político, de filosofía, de estrutura de pueblo e de modelo de pueblo que queremos, de vila. E o modelo de vila, que algúns proxectos que aos cales hubo que darlle licencia, nós non os compartimos. Pero como ten informe favorable de urbanismo e informe favorable de xurídico, ten licencia, é un acto reglado. Non hai nada máis que discutir. E nós podemos ter a nosa opinión, igual que vostedes poden ter opinión sobre determinados proxectos. Agora ben, cuidado. E espero que nin Partido Popular, nin Esquerda, nin BNG caia na trampa. Unha trampa que se está tendendo por algúns intereses no Grove. Caia unha trampa de defender proxectos que non teñen ningún dos 2 informes, ou ao menos non teñen un deles. Porque eso sería grave. Representantes políticos do Concello do Grove que se poñan antes diante do promotor que non cumple, do goberno e, sobre todo, dos técnicos do Concello do Grove. Iso é grave. Non caia na trampa. Sei que lle están tendendo. Non caia na trampa. Porque, curiosamente, hai algunha actuación dos últimos meses no Concello do Grove que, non tendo licencia, por tanto, totalmente ilegal, sei que está facendo un percorrido por grupos políticos, asociacións empresariales e movimento social en contra do alcalde. O alcalde, neste caso, nin pincha nin corta. A ver se así son máis claro. Ese proxecto non ten os informes, non pode ter licencia. Punto. Acabouse. Non ten informes favorables, non ten licencia. E, polo tanto, todo o que se ten feito aí
é ilegal, e procede a abrir expediente disciplinario e así o fixemos. Porque o que non podemos é que algúns vistillos se rían do conxunto dos veciños e veciñas do Grove, que iso é o que están facendo. E, polo tanto, nos últimos meses temos aberto varios expedientes disciplinarios no ámbito urbanístico por incumplemento, porque non teñen licencia e están traballando. Sei que se ten criticado que hai moitos expedientes de disciplina urbanística. De feito, queremos traer no próximo pleno o convenio coa APLU para trasladarlle esa competencia a APLU, porque eles teñen máis capacidade que nós. O Concello de Grove estamos moi limitados. Estamos indo a todos os expedientes urbanísticos, ou todas as infraccións urbanísticas. Xa nos gustaría, pero non temos nin recursos, nin técnicos, nin humanos. Ahora, hai determinadas actuacións gravísimas que calquer veciño e veciña pode observar en zonas moi sensibles, e, lóxicamente, temos que actuar. Porque igual que en outro tipo de infraccións de tráfico, dependendo da velocidade que vayas, pois é unha sanción administrativa, te multan económicamente, te retiran os puntos ou non. No urbanismo hai o mismo, hai infraccións urbanísticas que se poden legalizar, que se poden subsanar, que son, digamos, menores, e hai outro tipo de infraccións que son realmente graves, porque afectan a zonas paisaxísticas, porque afectan a estrutura de modelo de pueblo, de vila, e a por eso temos que ir. E eu espero que os tres partidos da oposición en eso estén con nós, aplicar a legalidade. Solo faltaría. Por lo tanto, todo aquel que ten expediente urbanístico aberto é porque non ten licencia. Non ten licencia. E se teñen desmontado montes, toneladas de terra, sin licencia. Iso, este goberno, non o vamos a permitir. Non hai máis que discutir en ese tema. Por lo tanto, proxecto que cumple ten licencia, adiante. Proxecto que non cumple, non ten os informes, non ten licencia. Se non ten licencia, non podes actuar e non podes obrar. E xa me meto no tema dos campamentos turísticos, que era outro punto, por certo, característico de vostedes tres. Imagínome que hai certos intereses, e imagínome que se porían en contacto con vostedes, e claro, é que o señor Cacabelos, o alcalde, está en contra de nós, e por iso non nos dá licencia de campamentos turísticos. Non é certo. O que hai é un debate moi grave, moi profundo, importante no Grove, no goberno, os técnicos municipales, sobre a aplicación en determinados tipos de suelo, en determinados tipos de chan, da aplicación da lei do solo de Galicia. Tanto é así que en algúns casos estamos nun contencioso esperando que un xuiz resolva. Porque vamos a ver, campamentos turísticos. A día de hoxe, pola lei do solo de Galicia, artigo 35-36, calqueira que teña 5.000 metros cuadrados en suelo rústico, se supón que pode empezar a iniciar un proceso de solicitud de licencia. 5.000 metros cuadrados, pero máis importante, suelo rústico. O suelo rústico, igual vostedes non comparten esta filosofía, pero o goberno sí, é o suelo máis importante que temos no Grove, é o suelo a protexer, é o suelo que medioambientalmente ten unhas características propias, paisaxísticas, costeras, que nos ofrecen ao Grove a diferencia respecto de outras vilas. Polo menos iso que defende este goberno. E é o suelo que queremos defender. Tanto é así que no pexón que falaba antes, nos ampliamos o suelo a protexer como suelo rústico, o ampliamos de tal xeito que se antes era o 74% do suelo era suelo rústico, agora é 82%. 82% é suelo rústico de alguna protección medioambiental e o 18% é suelo a urbanizar, casco urbano ou suelo rural. Nós queremos protexer ese suelo. E resulta que agora, gracias á lei do suelo e á lei de turismo e ao decreto 159/2019 de turismo, resulta que o suelo é especular. O suelo que podemos urbanizar. 5.000 metros
e a facer campamentos turísticos. E que é un campamento turístico a día de hoxe? Pois un campamento turístico é un suelo de 5.000 metros onde podo meter o 60% del de 5.000, 3.000 para os famosos bungalós, edificacións que non nos enganemos ninguén, totalmente estables, solera de hormigón, aí quedan 40 metros cuadrados con un máximo de 6 personas por bungaló e que poden ocupar hasta o 60% do suelo, é dicir, 3.000 metros cuadrados dedicados a bungalós nun terreno de 5.000. Se fora de 10.000, 6.000. E así seguiríamos. 40 metros cuadrados, 6 personas por bungaló, solera de hormigón. ¿Eso qué significaría? Significaría que en un suelo de 5.000 metros cuadrados podemos estar metendo unha media de 30 e pico, 40 bungalós. Aparte de outras zonas de tendas de acampamento, a outra parte si teño de autocaravanas, e ademais, suelo rústico de máxima protección medioambiental, podo meter un edificio sólido, pois de 600 metros cuadrados, de 1.000 metros cuadrados, porque a todo isto a normativa non recolle o mínimo. E iso que nos podemos encontrar? Pois con un baixo, restaurante, cafetería, supermercado, tendas, baños. É dicir, urbanizar o suelo rústico. Urbanizar o suelo rústico, porque a todo isto, estes proxectos requiren un proxecto de abastecemento de agua, que en moitos casos non se garantiza, proxecto de saneamento, que na maioría dos casos non se garantiza, proxecto de enerxía, suministro eléctrico. E que é o que nos estamos encontrando? Que o Concello do Grove é un concello moi atractivo porque, por sorte, os nosos antepasados e os actuales conservamos moito verde no Concello do Grove, que curiosamente ahora mismo é os que os especuladores máis están promovendo, máis están buscando, porque, como digo, a partir de 5.000 metros cuadrados en suelo rústico, se supón que podo facer un campamento turístico. E tiramos para diante. Claro, problemas de abastecemento de agua, xa os temos hoxe, se autorizamos e levamos adiante todo o que hai en riba da mesa, o Concello do Grove non pode garantir o suministro de agua potable, sobre todo nos meses de xullo e agosto. Non pode garantir o tratamento de todo o saneamento que iso xenera. Iso é unha responsabilidade colectiva. Lóxicamente, o promotor dun campamento di, home, é que eu quero sacar adiante un campamento. Non, porque nós temos que pensar no demais. Por iso nós, no seu día, propuxemos que se fixera un plan especial de dotacións para sacar adiante eses campamentos, que un deles recurreu e por iso estamos nun contencioso. Estamos en discusión coa Xunta de Galicia pola aplicación da Lei do Suelo? Sí, pero que nós temos que defender o noso. E dentro da nosa competencia municipal no ámbito do urbanismo temos que exercela. Que quero dicir con isto? Que a día de hoxe corre peligro a maioría do suelo que nos caracteriza, a maioría do suelo de máxima protección no Concello do Grove. Miren, a día de hoxe no Concello do Grove, se non me equivoco nos datos, revisarei, creo que hai 8 campings turísticos. Algúns deles de dimensións importantes. Algún deles con capacidade para 800, 900 personas, 1.000 personas na súa máxima capacidade. Imaginemos, un campamento, 1.000 personas. 8. Destes 8, hai 2 que piden ampliación. E ademais deses hai 8, quero recordar, teria que fixalo, pero 8 solicitudes de información urbanística para suelos rústicos de máis de 5.000 metros. Que se quere facer aí? Campamentos turísticos. É dicir, imaginémonos que no caso hipotético que todo isto vai adiante, o Grove podese atopar en 5 anos con 16, 18 campamentos turísticos espallados polo monte do Grove. Suelo rústico. De verdad que isto que queremos? Eu, falando con un amigo un día, me dou unha denominación que llevou coller porque me parece o máis axeitado. Dixo,
Isto é a favelización do Grove. Todos entendemos o concepto favela, verdad? Típico de Sudamérica. Pois eu comparto esa denominación, que é a mellor proposta que se pode facer. Favelización do monte do Grove. Porque ao final o que se están instalando son barracóns con instalacións fixas. E nós temos que facer todo o posible para que, aplicando a lei, facer un control e que desde logo estes campamentos non vayan adiante. Porque desde logo, e eu creo que falo en nome de todos os meus compañeros que isto temos falado moito, este non é o modelo turístico que nós defendemos. O Partido Socialista non defende un modelo turístico donde de aquí a 10 anos o Grove poda estar invadido de campamentos turísticos que, ademais, deixémonos de cuestións secundarias. Estes campamentos turísticos é que hai algún que no seu proxecto xa fala de microurbanizacións. Terrenos de 5.000, 10.000, 15.000 metros, hai que abrir vieiros, hai que levar abastecementos de agua, saneamentos, enerxía, se ubican estes bungalós que acaban sendo barracóns, se fai un edificio sólido de 1.000 metros cuadrados, restaurantes en zona rústica, en zona de máxima protección, de máxima sensibilidade medioambiental, e de repente facemos urbanizacións. E aquí, a maioría criticábamos, por poñer un exemplo, os raeiros. Home, xa non sei que é comparable. Iso é o que nos está levando. Porque o que non acabamos de entender, que nós o que pedimos é plans especial, porque un plan especial leva outro trámite, necesita exposición pública, necesita vir ao pleno, necesita informes sectoriais. E ese plan especial, o mismo que a nós nos pideu a Xunta de Galicia para o terreno de Touzas. Queremos facer un centro de saúde. Un centro de día nos solicita un plan especial que tardamos máis de 10 anos en sacar adiante. 10 anos. E o que non é comprensible é que a Xunta de Galicia exixa un plan especial para facer dotación pública, edificios de interés público para todos nós, centro de saúde, centro de día, e resulta que para facer un campamento de iniciativa privada solamente con licencia directa e un informe de turismo. Punto e se acabou. E de medio ambiente. E urbanismo, onde está a Secretaría Xeral de Urbanismo? Onde está o urbanismo? O sea, suelo rústico, que é o que máis define a Galicia, resulta que o urbanismo non di nada nun campamento turístico. En cambio, para un centro de saúde, sí. Para un centro de día, sí. Un exemplo para que todos os que nos escoitan entendan. O Concello do Grove ten 7.000 metros no terreno de Touzas. Mañá mismo podería montar ali 50 bungalós e un edificio sólido para montar restaurante, cafetería, supermercado, e resulta que para montar un centro de día ou un centro de salud levamos 10 anos de plan especial. Esa é a realidade que nos estamos afrontando. E como lles decía antes, un camping deses pode chegar a ter os máis grandes hasta 1.000 persoas no momento de máxima ocupación. Hai algún que coa ampliación podía chegar hasta 1.500 persoas. 1.500 persoas. Estamos a falar de entre 15 e 20 campamentos turísticos. O hotel máis grande do Grove pode ser o Gran Hotel da Toxa. Estaremos de acordo, non? O Gran Hotel da Toxa ten 200 habitacións, 198. 200 habitacións por 2 persoas por habitación son 400. Veña, se poñemos o menor de 11 anos, 3 persoas por habitación e noite a 200 habitacións son 600 persoas. O Gran Hotel da Toxa ocuparía 600 persoas. De media, 400. É dicir, un solo campamento turístico destas características suporía 7 grandes hotéis. 7. De verdad que este é un modelo turístico que defenden vostedes? O Louxo, 116 habitacións. Falo dos máis grandes. Hai algún outro máis. Estaríamos falando de 250 persoas. Capacidade chea. Un solo camping 1.000. Necesitaríamos 5 louxos, 6 louxos para cubrir un solo campamento turístico. Sinceramente, se este goberno ten que apostar modelo de turismo, hotéis, modelo de turismo, campamento turístico, claramente tiramos para o hotel. O cliente do hotel é diferente que o do campamento turístico.
Porque, ademais, o do campamento turístico, como digo, son a favelización do Monte do Grove. Por eso non estamos a favor. Sabemos que é moi difícil, pero desde logo nós estamos lanzando un mensaxe que non apoiamos eso. Vamos a seguir defendendo que fai falta facer un plan especial para que cada este proxecto vai adiante e, polo tanto, vamos a pedir a Xunta de Galicia a través da Secretaría Xeral de Urbanismo que ten que cambiar a lei. Non pode ser que para facer un centro de día teñamos que facer un plan especial e que veña un promotor privado que quera facer un camping e solamente necesita unha licencia municipal para urbanizar o rústico. Non pode ser. Eu lle pediría ao Partido Popular, BNG e Esquerda Unida que non caia na trampa. Ahora ben, é bo que se definan. En política hai que definirse, e en política municipal, máis. O Partido Socialista está en contra de que o Grove se encha de campamentos turísticos. Cada parcela de 5.000 metros é susceptible desto. Vostedes apoian ese modelo turístico. É o modelo sostible de futuro medioambiental do Grove. Porque se ese é o modelo, o aclaren. Desde logo non é o modelo do Partido Socialista. Por eso nos opoñemos, na medida que a lei non lo permita, ao desenvolvemento de campamentos turísticos no rústico do Grove. Porque, ademais, é unha cuestión de capacidade. O Grove non estamos preparados para dar abastecemento de agua, saneamento, mobilidade, aparcadoiros, transporte. É imposible que o Grove poda dar servicio a tanta demanda de campamento turístico. Por lo tanto, os que hai, benvidos sexan, e os novos que veñan, con lupa. Tienen que cumprir todos os requisitos. Pero querémoslo decir ben claro e ben alto. Non compartimos ese modelo. Non é o modelo de futuro que queremos para o Grove. Non é o modelo turístico que queremos para o Grove. Por lo tanto, sepan todos vostedes, xa que nos trasladaron insistentemente con moito interés e preocupación polo que poden percibir, que as licencias urbanísticas no Concello do Grove serán sempre suxeitas á lei, sempre. Aquí non hai tratos de favor, e respecto aos campamentos turísticos vamos a seguir pelexando para intentar cambiar a normativa. A lei do solo ten que ser máis estrita, porque senón o que se vai a facer é fabelizar o monte, o rústico, o medio ambiente, a costa de Galicia. Eu falei con outros alcaldes. Certo é que non teñen a presión que temos no Grove. Por qué? Porque o Grove ten un atractivo que non teñen outras vilas. E donde en outras vilas hai unha solicitud de campamento turístico ao ano, no Grove, a día de hoxe, a información urbanística que se pide, temos enriba da mesa entre 8 e 10 proxectos, a maiores dos existentes. Eu creo que, sinceramente, isto hai que reflexionalo, pero non é o modelo de pueblo que todos queremos, ou polo menos temos claro que non é o modelo de pueblo que quere o Partido Socialista. Con isto creo que contestamos a todos os rogos e preguntas que se nos trasladaron no pleno anterior e, polo tanto, abrimos turno de intervención novamente a Partido Popular, Esquerda Unida e BNG para que nos trasladen rogos e preguntas deste pleno. Señora Castro, ten a palabra. Amén, señor alcalde, amén, porque leva vostede máis dunha hora soltando aquí. Sempre lle digo que vostede errou de profesión político, non, profesión tiña que ser profesor ou algo, porque a clase magistral que nos acaba de dar, de verdade, a ver se pensamos un pouquiño máis na capacidade de síntesis, porque de verdade, impresionante, me ten abraiada. E llevou a centrar a pregunta que llevou a trasladar en relación ao que acaba de decir. Mire, a verdade é que me dá verdadeira pena e me dá vergonza o que acaba de soltar. Lle digo de corazón. Porque vostede foi o primeiro que foi largando por todas as reunións que fixo no Pexón, que foi alentando a toda esta xente que solicitou ese tipo de licencias. Foi vostede o primeiro que fixo este tipo de suxerencia á xente que agora lle está dando a espalda. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, é que me parece unha falta de respeto, de verdad, habendo 9 campings, non 7 ou 8, como decía, 9 campings neste concello, e que vostede trate de fabelización despois do esforzo
que está facendo toda esta xente. Me parece unha falta de respeto, lle digo, e me parece increíble que un alcalde dun pobo turístico como Grove utilice ese tipo de calificativos, que están facendo esforzos para dar un servicio de calidade. Que pasa? Que por ser un camping non é un servicio de calidade? Solamente temos que montar 5 estrelas neste concello? Vostede que pensa? Que hai 9 campings porque están parados, están totalmente... non teñen clientes? Se hai 9 campings será porque hai demanda. E se hai propostas para facer outros campamentos, será porque hai demanda. Aí lle deixo a reflexión. Entón, me parece de verdade unha falta de respeto, unha falta de respeto total e absoluta cando vostede precisamente foi o que foi alentando a todo o mundo para facer este tipo de actividade, de solicitar este tipo de licencias. Entón, lle centro a pregunta. Que vai facer o Concello do Grove polos hostaleiros despois de todos estes meses de pandemia? E lle digo máis, fai uns meses ou unhas semanas saliu a posibilidade de que o Concello do Grove e moitos outros concellos se aderisen a un convenio da Xunta para poder facer unha serie de subvencións aos hosteleiros, nas que o Concello non só nada se sabe, sino que ademais non se presenta ás reunións telemáticas para adherirse a estas cuestións. Me gustaría saber que postura ten o Concello neste aspecto e por que, podendo dar axuda aos hosteleiros directas desde o Concello, non se lle van a dar como están facendo outros concellos. Esa é unha das miñas preguntas. A seguinte, que pasa co centro de día? Xa que vostede o soltou na súa disertación, que pasa co centro de día? Que foron lanzando tanto o proxecto como vendendo a todo o mundo que xa tiñamos o proxecto e xa tiñamos todo en marcha. Que pasa co centro de día? Despois, recordarlle tamén certos aspectos que, oiga, que nun pobo turístico son importantes, como pode ser a limpeza das marquesinas, que deixan moito que desexar, os parques infantís, os xogos que están rotos, dense unha voltiña por algúns que de verdade que dan verdadeira pena, incidir novamente nas farolas fundidas e contestarlle a dona Ángeles que o mantemento é competencia do Concello, por moito que as carreteras sexan da Diputación ou da Xunta de Galicia, o mantemento e a iluminaria é competencia do Concello. Vale? E, en principio, o tema do espello, agradecerlle, se colocou a semana pasada, non está a punto de colocar, como dixo vostede. E un tema que volvo a soltarlle a señora Ángeles a seguinte pregunta, que xa lla fixen, foi a primeira pregunta de rogos e preguntas que eu fixen sendo como concelleira, que é o poste de Boivas, que ainda sigue aí no medio da carretera, a ver que pasa con eso. Xa levamos 2 anos alá e seguimos con eso aí, que calquer día, pois, bueno, imos a ter un percance sin querer. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Otero. Boas noites xa a todos. Uns novos rogos e despois unhas apreciacións sobre os que non se contestaron ou se contestaron a medias do anterior pleno. Quixera saber que pasa coa documentación sobre o expediente da Torre de Escuredo, que pedín aí un mes por rexistro. Díxoseme que xa dera orden de que se me pasara, pero a día de hoxe sigo sen esa documentación pedida por rexistro. Quixera saber tamén que pasa, que tamén pedín por rexistro, a pesar de que a concelleira de Medio Ambiente me ofreceu no pleno pasado sobre a documentación toda relativa ao protocolo do CES, xa tiña, pedina por rexistro, a día de hoxe non teño nada sobre eso. Vin agora nos decretos da alcaldía que que dou por decreto, aprobación por decreto, o expediente de contratación da cafetería da terceira idade. Gostaríame saber máis sobre ese proceso. Está do 20 do 4 do 2021. Entón, gostaríame información sobre ese asunto. E preguntar en que situación están as traballadoras do SAF, xa que temos entendido que ainda non están vacinadas. Non sei que medidas está tomando o Concello para que se apure esa situación, xa que moitos concellos xa están vacinadas.
E aquí no Grove, polo que teño entendido, non sei se é que non hai ninguna ou se hai, o sea, hai moitas que non están vacinadas. Entón, saber en que situación está eso. Logo, en relativo aos rogos do mes pasado, sei que si xa faltaron na subida de Meloxo, agradecese que se eliminaran xa esas vallas que reducían o carril a un e que podían provocar incidentes, pero, bueno, a miña pregunta tamén era se se falou cos veciños, se se explicou o que se vai a facer nesa rúa ou se xa se estaban tomando medidas aí. Pois hai veciños que a día de hoxe, dende hai máis de 2 meses, non se acercou ningún concelleiro a dicirlle que se estaban tomando esas medidas ou eso que acaba de comentar a señora Domínguez. Preguntei tamén sobre o PEMUS, non se me contestou, non sabemos nada dende, creo que setembro do 2019, se non me equivoco, non sabemos cales son, como está avanzando ese documento. Fixáronse cambios de direccións esta semana, ou este fin de semana, que van a traer consecuencias. Lógicamente, isto tiña que tratarse co PEMUS. Non sei se a cambio, creo que non apreciamos nos documentos que tíamos iniciais do PEMUS, non sei a que atende, non é que vexamos mal, pero eso tiña que vir ligado á apertura da estrada do Monte da Vila Xoán 23. E mentre esa non estea lista, este cambio vai a provocar moito caos na circulación, sobre todo na subida a Pombal, onde se está sobresaturando esa rúa. E os que entran polo Quisanás, coñecemos ese lado, obriganos a baixar xa directamente pola Entre Hortas, antes desafogaban a zona do pabellón algúns, o que vai a provocar novas consecuencias na Entre Hortas, que xa estaba sobresaturada e non tiña fácil acceso para os peóns. Era unha zona bastante perigosa. Entón, non sei como se vai a solucionar todo isto en consecuencia do sentido único que lógicamente esos veciños van a estar contentos porque tiñan tamén, exixían que tamén se tomaran medidas, pero isto vai a traer unhas consecuencias que non sei se están contempladas. Sobre Conchases, alégranos que se vai a tomar medidas. Xa hai un mes que preguntei sobre isto, xa antes, xa veciños xa reclamaran, se van a tomar medidas agora, tuveron un mes xa para poñer ese cambio de direccións ou de paso de peóns, un poquinho tarde, pero, bueno, alégronos que se vai a tomar esas medidas e que se asegure esa zona, ¿no? Ese camiño escolar seguro. No de Porto Meloxo, vale, reparouse era causa dun accidente, pero hai tramos no medio dese paseo que tamén están rotos e aí non creo que non chegaron coches, non sei se se van a reparar esas partes ou non, pedimos que se reparen canto antes. Sobre a ordenanza de patinetes, non preguntei se había ordenanza de patinetes, eso xa sabía. Pidín hai 2 anos, xaneiro do 2020, que se comezase a regular modificar a ordenanza municipal para incluir os patinetes, os MVP, como dixo o concelleiro. Xa había non había regulamento estatal, que se fixo agora, eso é certo, pero había unha directriz da Dirección de Tráfico que xa permitía regulalo municipios. De feito, hai moitos concellos que xa tiñan o regulamento adaptado e agora son cambios mínimos os que teñen que facer. Póñanse a ello, fágano dunha vez, pero xa levamos máis dun ano que xa podía estar feito esta cuestión. Tamén pedín por rexistro, preguntei no mes pasado, e temos denunciado nas redes, non sabemos nada de que pasou con esas máscaras faciais doadas por un empresario de Portonovo, seguimos sin resposta, tamén me gustaría saber, porque tampouco se me contestou hoxe. Despois, bueno, está ben que se vayan a reparar os paños turísticos, os lavadoiros, fontes. É curioso que era porque non había personal, pero xa denunciamos no verán pasado e si había personal, tampouco se reparou. Tamén nos alegramos de que a bolsa de emprego que se vai a levar adiante, recordamos que leva desde o 2019 paralizada, non sei, iniciouse creo que a principios do 2019 ou a principios do 2020, leva parada naquela. Tampouco sabemos nada das contas do Festa do Marisco 2019, cando falín do Consello Local de Turismo, preguntaba por esas contas que non se nos facilitou, entón tamén volvo a preguntar por elas.
creo que hai unha dúda sobre, non entendeu mal a nosa pregunta no mes pasado sobre o tema dos campings. Nos preguntamos que pasaba con esas licencias, que se algún acadou a licencia. Agora temos constancia de que hai unha dos que solicitaron licencia nova que sí conseguiu e non lle fixo falta o plan especial, cando outros lle están exigindo igual o plan especial para outro tipo de actuación que non é licencia nova. Entón, esa era a nosa pregunta. Se é o modelo turístico ou non modelo turístico, podemos discutir, podemos tratalo nunha reunión de voceiros ou donde queira, pero que non foi esa a nosa pregunta, non puxemos eso en riba da mesa. Nos preguntamos das licencias que supostamente había, anunciou vostede na prensa que había unha licencia nova e varias de ampliación. Entón queríamos saber cal conseguiu se algunha conseguiu a licencia en definitiva do Concello. Ahora preguntamos a maiores se a unha se lle dou sin plan especial porque as outras se lle exixen o plan especial. E despois quedou unha pequena dúbida no tema do pexón. Dixo que estaban pendentes de contestar as alegacións. Non sei se é as alegacións conxuntas ou alegacións individualmente. Recordo que nós pedimos durante moito tempo que se contestaran as alegacións personalmente a cada un dos que fixeron esa aportación. Dixe, por activa por pasiva, que eso nos iba a facer. Entón, agora non entendemos esta cuestión da contestación das alegacións do pexón. Creo que non me queda nada máis. Agardando respostas. Moitas gracias. Ben, gracias, señor Outeiro. Sí. Sí. Ben, a nós tamén se nos quedaron cousas aí sin contestar. Por exemplo, o tema do remate da rúa Alexandre Bóveda, toda a zona entre cerca do cruce con Rosalía de Castro, dende aí hacia Terra de Porto, todo ese tramo, que se fixo a excavación para ampliar a rúa, despois non, despois deixouse unha valla aí comendo un cacho, deixando un cacho fora, que queríamos preguntar cando ten pensado rematar esa rúa, e tamén preguntáramos reiteradamente xa, porque en outras ocasións xa o fixemos, sobre o acceso ao aparcamento detrás da farmacia, que ademais, efectivamente, agora está este cambio de sentido que se fixo na zona do pabellón vello, pois vai a deixar que só entren os vehículos da rúa Claudio Iglesias, da rúa do Rego, onde está a Academia esta de Inglés, para a zona de, bueno, os usuarios da rúa esas e máis para o aparcamento ese. E o problema vai ser que se dificulta ainda máis o acceso ao centro de saúde, o acceso ao Monte da Vila. Por lo tanto, xa falou antes o compañeiro que aquí non houve reunión de PEMUR, nin houve ningún tipo de criterio xustificado técnicamente ou de algunha outra forma. Por lo tanto, queremos saber como lle explica un veciño que está en Portomeloxo ou un veciño que está en San Vicente que ten unha urxencia, ten que ir rapidamente ao centro de saúde, pois por onde se ten que meter. Se non é dar voltas e voltas e voltas ao Concello do Grove. O Grove está se convertindo nun laberinto onde para ir dun punto A a un punto B que están distantes 100 ou 200 metros, resulta que hai que facer 2 ou 3 ou 4 kilómetros de rodeos. Tamén queríamos preguntar en que situación está, que xa se falou aquí antes, a estrada desde as Bouzas hasta a Rúa Castelao, hasta a zona da antigua discoteca Scorpio, como está o acceso ese tamén a estrada esa proxectada desde o pabellón novo ata Xoán 23 a través da Grañe, e tamén na última intervención que se fixo, que é o caso de Beiramar, que pasa coas beirarrúas que quedan na zona de Confín e despois da Rúa Ourense, do lado non do lado do mar, ao lado das edificacións, que non se actuou nesas beirarrúas, que son estreitas, hai sitios onde non hai beirarrúa, hai sitios onde pois é moi irregular, con
grandes sobresaltos, por lo tanto, por que se deixou abandonado ese lugar que necesita unha intervención acorde ao resto da rúa. Tamén temos moitas queixas de que as tapas de suministros e de alcantarillado que hai en esa zona, pois, bueno, unha obra nova pode que sea normal, pero que ao pasar os coches, pois que parece pois unha orquesta de platillos e de timbales que fan todas ruido, por lo tanto, que se tomen medidas para intentar que non vibren e que non fagan ruido co paso dos vehículos, porque os veciños xa empezan a queixarse. E tamén que na rotonda que se instalou agora, esta rotonda plana que se pode circular por encima, que se instalou ao final de Beiramar no seu enlace con Rúa Castelao, pois hai agora unha situación perigosa que é que os vehículos que circulan pola Castelao hacia a Ponte da Toxa teñen que ceder o paso aos que entren na rotonda que veñan de abaixo de Beiramar. E como sabe, hai un muro ali, hai un murete que impide velos. Por lo tanto, había que poñer unha advertencia, un espello ou algún tipo de medida para que os vehículos que van en dirección á Ponte da Toxa pois teñan cuidado cos que saen de Beiramar, porque, como é unha rotonda, o que está dentro da rotonda é o que ten a prioridade. Entón, os que saen de Beiramar hacia a Ponte da Toxa tamén, pois quedan pois bastante ocultos para os que van pola Castelao. Por lo tanto, que vai a ser un punto onde sería importante tomar medidas antes de que haxe que lamentar danos maiores. Despois, co tema do parcheado das estradas, despois das continuas, repetitivas, persistentes averías nas tubaxes da agua, pregunto se está cumplindo a normativa tanto de Xunta de Diputación que exixe asfaltar co mesmo tipo de conglomerado 3 metros para diante e 3 metros para atrás de onde se fai calquer tipo de intervención ou zanxa, porque parece que non, que se está parcheando solo a zona en concreto e producindo pois bastantes irregularidades nas estradas. Por certo, que a subida a Meloxos asfaltou o verán pasado por parte da Diputación, o ano pasado. E como é posible que o Concello, vendo que a Diputación iba a facer esa intervención aí na subida a Meloxo, pois non decidira abrir e cambiar a tubaxe sabendo a situación na que se atopa. E agora unha estrada que foi reparada fai menos dun ano está agora toda chea de buracos por culpa das tubaxes de agua. Por certo, pois din que non teñen un plan de acción das tubaxes de agua, que non sei como actúan erráticamente a salto de mata. Pois por suposto que habrá que ter todo un inventario para saber que tubaxes están acabando a súa edade e a súa vida útil, para saber e ir adiantándose a situación de inversión e de obras que vai haber que facer sí ou sí, porque isto non é algo imprevisible. Hai certas imprevisibilidades, pero as vidas útiles das tubaxes e toda a rede que ten o Concello pois debe estar xestionada de tal forma de que haxa unha previsión de inversión e de remodelación e de renovación das tubaxes que xa están agotando a súa vida útil. Entón, vostedes levan 10 anos no goberno e xa non poden botarlle culpas aos de atrás. En 10 anos doulle tempo a ter todo planchado e todo proxectado e todos os datos ben recollidos. Porque calquer veciño, cando quere facer calquer intervención e calquera cousa, o Concello pídelle planos, pídelle papeles, pídelle licencias, tal. Donde están os do Concello? Donde están? Que vostedes levan 10 anos aí, 10 anos. Hai que recordarlo, 10 anos. Tamén queríamos falar acerca
tamén o camiño escolar, que se falou antes aquí de camiños escolares, que vai de Carballeira aos Conchases, que é moi empregado por moitos veciños de toda esa área, e que atravesa unha pista de terra de uns 50 metros que, cando chove, agora estánse facendo ali certas obras e con vehículos pesados, pois tamén se creou bastante barro, bastante terra removida, e son só 50 metros e eu penso que o Concello podía facer unha intervención blanda e asegurar que eses 50 metros de camiño de terra pois poidan ser usados en calquer condición climatolóxica, incluso no inverno, para que non quede inundado e teñase que dar un rodeo por unha zona por onde teñen que compartir peóns e vehículos, facendo máis inseguro que tendo ese lugar que solo sería peonil. E por último, a verdade é que vostede debería de pedirlle disculpas aos numerosos campings que hai no Grove, campings, por certo, de primeira e segunda categoría moitos, de primeira e segunda categoría moitos, polo tanto, campings que a Dirección Xeral de Turismo e as normativas vixentes pois establecen que son campings de excelencia, e dicindo que vostede non quere a favelización de non sei que, porque as favelas, como sabe vostede, son construcións sin ningún tipo de orden nin concerto, sin licencia municipal e sin ningún tipo de criterio urbanístico, cando vostede está dicindo que se vai a opoñer a unhas instalacións de camping en 5.000 metros cuadrados, como fala vostede, que vostede estuvo pregonando por todo San Vicente e prometendo aos veciños que non se preocupara que o que quedara en rústico, pois podía sempre pedir campamento turístico. Vostede, o que promoveu eso, agora é o que di que se opón a eso. E ao mesmo tempo di que opoñéndose a eso, pero que é un acto reglado. Se é un acto reglado, vostede non se ten que opoñer nen deixar de opoñer. Simplemente o que ten que facer é cumplir cos requisitos das licencias, cumplir cos plazos das licencias, cumplir coa orden con que van presentadas as licencias no Concello, a orden de entrada, pois cada licencia que entra, pois na súa orden, ser informada e ir á Comisión de Goberno cando lle toque. Eu é o único que, bueno, que sobraba decir eso, porque eso sería o que normalmente teria que facer o Concello. Por lo tanto, eu non sobro con decir que o Concello que ten que facer é simplemente cumplir a lei e facer cumplir a lei. Non ensoñacións de a ver que proxecto quere o PSOE do Grove, ou se opoñen a unha cousa, ou se a lei do solo de Galicia. Pois a lei do solo de Galicia recolle certos tipos de solos rústicos de protección de costas, paisaxísticos, de infraestructuras, etcétera, etcétera. Falta, mellor nesa lei da solo de Galicia, que para todo Galicia sean eses solos, e aparte, vostede, señor Cabelos, poñar, e aparte, solo rústico do Grove. Entonces habrá solos rústicos, etcétera, e o solo rústico do Grove que é distinto a todos, según vostede. Cando realmente o solo rústico que hai no Grove ou o de protección, o que está sendo é unha carga para os seus propietarios. Porque eles poñen a zona a protexer, a zona verde, e en outros lados pois se fan as organizacións solares, etc. Entón, o que había que facer con, aparte, solo rústico, que explotacións gandeiras hai no Grove, señor Cacabelos? Que explotacións forestais, que explotacións agrícolas hai no Grove? Que porcentaxe de terreo do Grove está baixo unha explotación agrícola ou gandeira? Que é porque está destinado ao solo rústico precisamente para a produción agrícola, gandeira, forestal, etc. Por que exixe que uns propietarios non poidan facer nada no seu terreo para que se beneficien o resto da sociedade e o resto dos visitantes? Pois habrá que igualar cargas e beneficios, é o mellor sentarse e intentar establecer que criterios queremos e que é o que non queremos.
e eso, plasmalo no pexón, é a ferramenta que hai para plasmar eso, plasmalo no pexón. E non decir, no, eu opóñome a que según quen ou según o que sexa, pois consiga por licencia de campamento turístico, porque eso é unha microurbanización encuberta, etcétera, etcétera. Vale, pois, eso é o seu criterio. Por lo tanto, está moi ben que defenda que queira hotéis e supoño que terá encima da mesa moitas licencias de hotéis, pero a realidade é que parece que a xente opta por estar en contacto máis coa natureza e o que habrá que facer é que se cumplan os requisitos e a legislación vixente e se hai que adaptar ou adaptar e mellorar, pero vostede non é quen para opoñerse a algo que a lei recolle. Bueno, nada máis. Moitas gracias. Algún compañeiro quere contestar? Se non, sí, señora Utreda, despois señora Galiñanes. Se me escoita? Sí. Sí. Quería contestar a señora Beatriz Castro polo tema que di sobre os parques infantiles. A verdade que pode ser que haxe algúns que nos teñan alá moi ben atendidos, pero si o que lle podo informar é que nos parques das baladas... Se me escoita, non? Sí. Quero dizer que no parque das baladas, no parque de Virxen das Mareas e no parque de Terra de Porto se estuvo facendo unha actuación co personal que temos algo contratado dos xogos, do mantenimiento dos xogos, do mantenimiento do firme, co pintado da renovación dos xogos. E tamén lle quero xa informar de que xa fixemos as bases po concurso para o mantenimiento dos parques infantiles que remata a presentación de empresas o día 5 de maio, que é un que sacamos por 2 anos, prorrogable a 1 ano e a outro ano máis. Esperemos que o 5 de maio que termina o plazo, os 6 abrirán as plicas e así contar con unha empresa que se dedique especialmente para o mantenimiento dos parques infantiles e dos biosaludables do Norte. Sobre o tema das marquesinas, señor contexto, hoxe amanhã, por certo, estivemos mirando as marquesinas para facer unha limpieza integral a que o personal do Plan Concello se incorporará a primeira semana ou segunda semana de maio para irnos adelantando o traballo. Que non temos olvidado de ningún caso. E creo que con eso, señor Montes. Moi ben, gracias, señora Galiñanes. Sí, hola, boa noite. Eu, máis que unha contestación, é unha aclaración sobre unha das preguntas que fixo o concelleiro do BNG, o señor Outeiro, en torno ao camiño escolar. Se non entendín mal, falaba do camiño que vai dende a Carballeira ata Conchases, que vai salir casi donde Tecnolar. Entendo que é un camiño de terra que usamos, bueno, moitos para ir ao colexio. Eso foi o que eu entendín. Se non é ese trozo, corríxame, por favor. Eso non é un camiño, é unha servidume de paso. Son as testeiras das terras dos veciños que teñen que deixar servidume de paso para os demais veciños. De feito, o veciño do final estuvo a piques de pechalo en unha ocasión e non o fixo porque tiña que deixar paso aos veciños de dentro. Entón, o Concello, como tal, non pode facer unha actuación en unha servidume de paso que nin siquiera é un camiño privado, é unha servidume de pés. Entonces, si sería, claro, un aforro de tempo, sería ideal porque solo se pode ir a andar, pero non se pode acometer unha obra en unha propiedade privada. Entonces, eso non se pode facer por aí o camiño escolar, a non ser que houbera unha cesión por parte dos veciños da propiedade. Para que o Concello poida facer unha actuación, ten que haber unha cesión da propiedade e pasar a ser un camiño público. O que vexo, bueno, ahora mismo complicado, pero, bueno, a intención co camiño escolar é ir mellorando a sinalización e ir mellorando tamén o sitio por onde van os nenos para conseguir
que non rapaces de 5, 6, nin quizás 7 anos, pero sí que os de 10, 11, 12 puderan ir ao colexio andando prácticamente sós ou con vixiancia solo en algúns cruces. Pero, bueno, é un traballo que se seguirá intentando facer. É verdad que as beiras rúas do noso concello ás veces son complicadas para eso, pero seguiremos traballando en elo. E creo que non me queda nada máis, senón se me queda algo revisarei e mañan contestolles a todos por escrito. Moitas gracias. Ben, algunha intervención máis e parada? Escoitasme? Sí, perfecto. Sí, bueno, quería responderlle ao grupo de Esquerda Unida pola vacinación das mulleres do SAF. Hoxe, por fin nos contestaron vía telefónica, por fin, Juan Alberto Vázquez, que é o director de Enfermería e de Coordinación, de vacunación COVID na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Xa fai mes e medio desde que non estaban vacunadas sendo personal esencial, que estamos insistindo. Cando comezaron a vacinar, pois quedamos xa un pouco tranquilos, pero resulta que se lle traspapelara a eles, nos enviamos, temos os correos que enviamos o listado completo, e traspapelaraselle parte das auxiliares. Vacunáronse a 15 e non se vacunaron a 29. Digo, temos 15 coa primeira dose, nin hai vacunadas por completo ninguna, pero, bueno, tal como estamos tamén os maestros, profesores nestes momentos. Nos pedimos solución a isto varias veces, e de forma reiterada, cada 3 días mando correos, e hoxe por fin nos contestou un dos responsables e dinos que non é responsabilidade nin do Sergas neste caso, que a Xunta ten establecido que non se vacina de momento a ningún menor de 60 anos, sexa personal esencial ou non. Digo que non está previsto tanto da que seas policía, bombeiro, mestre ou enfermeiro médico, que non se vacina a ningunha persoa por debaixo dos 60 anos. Hoxe volveron a pedir que reenviáramos a sexta vez que enviamos o listado, desta vez en Excel. Prefería para comprobar porque vi que van a vacunar os maiores, as maiores de 60 anos, das que se lle quedaron traspapeladas. Eu comprobando este listado, solo hai 3 mulleres que sean do ano 61 ou anterior. A estas 3 vacinarán de inmediato, ou eso espero, e para as outras non hai ningún, de momento, nada previsto, nin facelo con Pfizer, nin con Moderna, porque claro, co que estaba previsto vacunadas era con AstraZeneca, que foi co que se vacinou o personal esencial, polo menos a mestres e profesores menores de 60 anos, e agora, como eso está paralizado, e a prioridade da Xunta, estas son palabras dela, a prioridade da Xunta é agora entre 65 e 70 anos, que non se vai a vacinar ata que sepa que facer cos menores de 60 anos. Xa dixen que non estábamos para nada de acordo, e claro que son personas, e tal como estamos no Grove, gracias a Dios ahora estamos mellorando, pero son personas que visitan moitos domicilios, e risco para elas, para as súas familias, e para os usuarios do servicio. Seguiremos insistindo que as vacinen con outro, se con AstraZeneca non van a facer, porque de momento está así, que as vacinen con outro tipo de vacuna. Digo, a min sorprendeu-me igual que dixera que nestes momentos non hai, ainda que sean personal esencial, que por suposto que son, pero que non se vai a vacinar a ninguén menor de 60 anos. Quedamos á espera de novas noticias. Xa vos digo, hai 15 que sí e 29 que non. Das 29 hai unha que en aquel momento non estaba de servicio, pero está na lista igual. Estos temos a sorte de que son bastante xóvenes e por isto están castigadas sin vacuna. Espero contestar, xa vos digo, non estamos de acordo, seguiré insistindo para que se solución a estas mulleres. Nada máis, grazas. Ben, gracias. Alguna petición máis? Pois, sí, señor Domínguez. Activa o micrófono. Ángeles, micrófono que non se oye. Disculpen, boas noites de novo. Con respecto ao tema do mantenimento de San Vicente e
e me parece que non me entendeu ben a señora Castro, sí que se fixeron mantementos nas farolas, pero xustifiquei que, bueno, que ahora mismo estábamos un pouco cortos de personal e que, bueno, que enseguida que seguiremos co tema dos mantenimientos das farolas de San Vicente e de outras zonas do concello, por suposto que sí. O poste de Boivas xo solicitín en máis de unha ocasión, sí que están retirando algúns na zona de Pedras Negras, San Vicente do Mar, varios, outros en Meloxo, pero, bueno, vou a volver a recordarllo para que o teñan en conta os de Fenosa, que me parece que creo recordar que deles. Con respecto ás peticións de Esquerda Unida, disculparme, pero pensei que o técnico de Medio Ambiente xa lle remitira a documentación, pero, bueno, quedou de facelo no fixo, mañán a primeira hora xa llo recordo para que así o faga. Con respecto ao asfaltado as averías da subida a Meloxo, falouse cos veciños, eu si falín con varios veciños, porque eu estuve presente co equipo de augas do Concello en cada unha das roturas que se produciron. Coincidín con algúns e con outros non, e, por suposto, que cando teñamos o proxecto e nos sentemos coa Diputación e sepamos con certeza o que vamos a facer, claro que sí que nos reuniremos cos veciños sin ningún tipo de problema. Con respecto ao Porto Meloxo, o paseo, as pasarelas, reitérolle na miña intervención respostándolle aos rogos e preguntas do mes anterior, que si sabemos que hai que seguir reparando, aquilo o do coche era o máis urxente, pero si sabemos e xa temos varios puntos do paseo de Meloxo e de Pedras Negras e da Lanzada que temos que reparar e que trataremos de arranxalo máis axiña posible. Penso que con respecto a min, bueno, non había, creo que nada máis. Con respecto aos plantexamentos do grupo do BNG, o tema do acceso ao parking entre hortas, o Goberno tratou de buscar unha solución que fora a mellorar o tramo que xa temos para, a través do documento do Pexón, tratar de chegar a un acordo con propietarios. Non pudo ser, non acababan de velo e, polo tanto, en canto poidamos, empezaremos a obra tal e como estaba previsto, teñamos o permiso de patrimonio, empezaremos a obra tal e como estaba previsto antes. As beirarrúas da zona de Peralto, Confín, que necesitan unha intervención, sabémolo, pero non estaban proxectadas dentro da obra de Beiramar. Falín cos veciños e dixenlle que sería, en canto teñamos aprobado o presuposto, que trataríamos de facelas o máis pronto posible. As tapas con ruído, hai moito, a obra está sin rematar, falta certificación final e é certo que as tapas non están ben asentadas, prodúcense charcos e, bueno, eso o director de obra cada semana fai un seguimento da obra e fai a súa acta e de recomendacións e, bueno, hasta que non este entregada a obra e liquidada, pois, lóxicamente, van a ir aparecendo cousas. Con respecto ao camiño da Carballeira, xa lle resposto a miña compañeira, a señora Galiñáns, e con respecto ao parcheado de estradas da Diputación ou da Xunta ou todo eso, me parece que tampouco me escoitou con atención. Sei que sí que foi mellorada o ano pasado, non asfaltada toda de novo, a estrada de Meloxo, e sí, cada vez que
nos facemos unha intervención nunha estrada, pois cada pois teñen unha... hai que reparar varios metros dos carriles afectados, pero penso que non lle quedou claro que nos vamos a sentar coa Diputación, o Concello do Grove e a Diputación para chegar a un acordo para a mellor solución para esa estrada. En canto teña información, xa lle dixen que a faremos pública para que nos enteremos todos. De momento non a teño. Non sei que máis quere que lle diga. O sea, en canto teñamos, se superamos que nos iba a romper a tubería, probablemente antes de que asfaltara a Diputación faríamos esta intervención, pero unha cousa é que haya unha rotura puntual e outra cousa é que circunstancias, un ano despois do asfaltado, como tamén xa pasou en 2 ocasións en Teniente Domínguez ou en calquera outra rúa ou en Luis Amestre, que rompa e que haya que intervir. Efectivamente, vostede non me cabe a menor dúbida, señor Outeiro, que é a persona máis intelixente do mundo mundial e que se vostede levara con gobernando e no meu sitio, tería todo solucionado, vamos, en 10 anos, non, en 3 meses, porque vostede o considera así. A mí non me cabe a ningunha dúbida de que o mellor sería posible. Agora mesmo eu fago o meu traballo coa maior conciencia e dirixencia posible e, bueno, a verdade é que eso, ou temos unha varita máxica ou o Concello non ten capacidade económica para facer o que vostede pretende. Claro que sí, que hai que cambiar a tubaxe de moitísimas rúas e así se está facendo como ningún outro goberno o fixo nunca. Cousa da que este goberno está moi, moi orgullosa. Seguiremos con esa línea e a traballar como estamos facendo arreo cada día. Moitas gracias, boas noites. Ben, gracias. Pois remato contestando a unhas cuestións que quedaron pendientes. Tema da axuda á hostelería. Non participamos na xuntanza que nos pediu a Xunta de Galicia porque a Xunta de Galicia que propoñía era Concello do Grove, cantos cartos ides a poñer? Bueno, pois os cartos que ides a poñer xa os tramitamos nós desde a Xunta de Galicia aos hosteleiros do Grove. E os dixemos, pero, pois moi ben. Entonces, non fomos a esa reunión porque, en calquer caso, hasta ahora temos unha autonomía e temos unha capacidade de decidir os cartos que podamos poñer para a hostelería, os tramitaremos e os gestionaremos nós. E ao contrario, nós lle pedimos a Xunta de Galicia, bueno, ti manda, cantos cartos vas a mandar ao Grove? Canta axuda lle vas a dar aos hosteleiros do Grove? Manda ao Concello do Grove e o Concello do Grove a repartimos entre os beneficiados. E esa foi a situación. Axudas á hostelería, pois mira, ahora mesmo vamos a ter 31.000 euros que nos vai a dar a Diputación de Pontevedra, porque a Xunta de Galicia non nos dou un can, non nos dou un céntimo. A Diputación de Pontevedra 31.000 euros, que tal como son as bases da propia Diputación, temos que ofrecer directamente á hostelería. Cuestión que nós non compartimos moito, porque somos partidarios de axudas que activen o mercado e non axudas directas a un local. Sinceramente, dado o número de locales que temos no Grove, 31.000 euros pois non van a dar para moito, sinceramente, non van a dar para moito. Nós queríamos complementalos na campaña de bonos que temos posto en marcha para o comercio local, incluir a hostelería e fomentar o consumo, que creo que fai falta a día de hoxe, pero bueno, en principio iso é o que temos. Por certo, vou insistir, sei que lle vai a sorprender o meu comentario seguinte. Mire que teño hosteleros que nos están pedindo terrazas, licencias para aumentar, novos proxectos, pero ainda non teño o primeiro hosteleiro que me pidera unha axuda. De verdade, eu digo, falo con hosteleiros, sei que vostede fala con moitísimos máis, que a min seguramente, non sei, pero axudas desde logo non é o que máis lle está preocupando o sector da hostelería do Grove. O que me están pedindo todos, cando vamos a poder abrir, vamos a poder traballar este verano de xeito normal, vamos a ter unha continuidade na actividade, vamos a ser capaces de controlar o COVID de tal xeito que podamos... O que queren é traballar, non queren axudas, queren traballar. E de aí a potencia do sector hosteleiro. Dentro do día do Grove, eu espero que nas próximas semanas podamos informar das xestións para levar adiante este proxecto.
A partir de aí, documentación Torre Escuredo. Eu falei coa técnica, de feito mandoume un mail e lle firmei para facilitarlle a información. Volverei a preguntar porque non sei por que razón, sinceramente eu daba conta de que xa tiñan trasladado. Contratación expediente cafetería de terceira idade. Pois levamos a concelleira Noemí Outeda máis de un ano co trámite deste expediente, a verdad que é farragoso. Finalmente retrasáronse as autorizacións de Portos de Galicia e unha vez que nos autorizaron definitivamente, porque temos que informálos, ainda que é unha concesión do Concello, autorizaron a sacar adiante o proceso da cafetería, pois agora está en marcha e está en proceso de adxudicación o concurso para a xestión da cafetería da terceira idade. Esperemos que nas próximas semanas se resolva. Respecto ao cambio de dirección do tramo da Rúa Conricado con Entre Hortas, responder a unha demanda de seguridade vial dos veciños e das veciñas que viven en ese tramo. Doble sentido, sin beirarrúas, unha rúa que en tramos non chega nin a 6 metros, era un auténtico perigo todos os días. Eu non creo que haixa tanto problema de tráfico. Os que se van a meter por Claudio Iglesias, onde está Mafre, para que todos nos entendamos, o único sentido que teñen é, se son veciños da zona e teñen garaxes, ou se non ir ao aparcadoiro de Entre Hortas, non van a poder ir ao centro de saúde, non van a poder ir ao instituto, e a subida polo Pombal é a subida histórica sempre para esa zona. A partir de aí, creo que se alivia moito ese tramo de Conricado, dándolle moita máis seguridade a todos os que nos pediron. Dense conta que había momentos que pasaba un coche nun sentido e no contrario, e xente salindo dos seus edificios, das súas vivendas, ponendo un pé na estrada sin beirar rúa. O que queríamos é evitar eso, por eso ahora é de un único sentido. Incluso, seguramente, poñeramos algún tipo de protección ou pintado da zona peonil para diferenciar un pouco o tramo de vehículos e de peóns. Por certo, é unha das actuacións recollidas dentro do PEMUS e, por tanto, o PEMUS se cavala este cambio de sentido. Enlazo co que trasladaba vostede, tamén trasladaba o concelleiro do BNG, a rúa. Todo o goberno estamos de acordo que é a gran vial estructurante do Grove que vai a cambiar bastante o sentido do tráfico no Grove e a conexión entre Monte da Vila e Xoán 23. O problema é que o segundo tramo, o que vai máis pola parte norte, pola parte sur, contra a Graña, xa conectando con Xoán 23, é un trazado novo recollido no Pexón. Por lo tanto, hasta que non se aprobe o Pexón, ese vial non queda recollido e non se pode abrir viales que non estén aprobados no Pexón. Se podería abrir o primeiro tramo? Sí, porque está aprobado nas normas subsidiarias, pero o segundo tramo non. Non parece moi correcto facer unha actuación para abrir un tramo e que non teña continuidade para salir a Xoán 23. Por lo tanto, confiamos en que así sexa cando aprobemos o Pexón. As bolsas de emprego do Concello de Grove están aprobadas, están en funcionamento desde fai tempo e estamos valorando crear algunhas máis ou ampliálas algunhas. Pero para moitos postos de traballo xa todo o que a contratación municipal que non está xuxeita a outras bases ou subvencións son todas por bolsas de emprego. Contas da Festa ao Marisco, pois no Consello Local de Turismo que anunciaba antes que convocaremos, aí serán dadas. Non é contestar as alegacións, é ter o expediente de contestación ás alegacións que hai que levar a pleno. Dentro do pleno do Pexón, do expediente do Pexón, hai, primeiro, estimar ou desestimar as alegacións, eso fai no pleno, non fai o goberno, nin xunta de goberno, fai no pleno, e despois a aprobación provisional do Pexón. Son documentos que temos que preparar para o pleno. Alexandre Bóveda, por certo que levamos retraso, tema COVID, estamos contactando cos veciños para chegar a un acordo, non é culpa nin da empresa nin dos veciños, é culpa do goberno e confío en que volvamos a retomar as conversas cos veciños para chegar a acordo de cesión do terreno e completar ese tramo de Alexandre Bóveda que a verdad non está correcto. É certo que non é o que se acordou. E remato co tema campings, campamentos turísticos, non me vou a estender. Quero agradecer enormemente as palabras que me dedica a voceira do Partido Popular, clase magistral. Se vostede que di que é magistral, non teño nada máis que decir. Moitísimas gracias
polo comentario calificativo. Iso significa que o urbanismo e o medio ambiente necesita de moita pedagogía. Iso é o que pretendo. Vamos a ver. Por partes, que diría outro. Eu non estou criticando os 9 campings actuales, que é certo que hai 9. Acabo de facer un repaso mental e me quedaba un atrás. Os 9 campings que levan anos traballando no Grove nunca os criticamos e os defendemos e aí están. Creo que necesito aclarar o que dixen antes, porque vexo que non se interpretou ben. E máis, hai algúns campamentos no Grove que están calificados moi altos. Parabéns. Incluso algúns deles colaboran con nós en campamentos e en formación, por exemplo, de monitores en tempo libre. Por tanto, non estou criticando os campamentos actuales no Concello de Grove, que ninguén diga eso. Eu non estou dicindo eso. Estou dicindo que os campamentos actuales no Concello de Grove están traballando ben, que fan unha boa xestión, nada que criticar. Primer punto. Segundo punto, lóxicamente, todos estamos suxeitos á lei. Non vou dicir que o goberno do Grove vamos a facer o que nos dé a gana. Estamos suxeitos á lei. O que pasa é que hai unha lei que é a lei do solo, a que non compartimos, o artigo 35, non me acordo a letra que é, que di que para un campamento turístico en solo rústico se pode levar adiante con unha licencia municipal. Iso é o que non estamos de acordo. Nos creemos, dadas as características do chan rústico, dada a sensibilidade ecolóxica, medioambiental que ten, dada a necesidade de moitas veces de levar infraestructuras de abastecemento de agua e de saneamiento a determinados lugares, necesita outro proceso. O procedimento que nos defendemos é un plan especial de infraestructuras. Iso é o que dicimos. Lóxicamente, aínda que non compartimos eso políticamente, proxectos que se presentan e que acaban cumplindo a lei e algún, como decía antes, estamos en contencioso e xa veremos o que resolve o xuiz, nos entendemos que é necesario un maior control ante a expansión que pode haber dos campamentos turísticos. Certo é que eu nas charlas do Pexón, que tuve moitísimas, falaba, porque se acababa de aprobar a lei 16, que cambia, porque ahora se chama lei do solo. Antes non me acordo moi ben, pero creo que era lei do solo de protección do paisaxe de Galicia, algo así. A propia lei de Galicia xa incluía a protección do medio ambiente de Galicia. Ahora non. E ahora a novedade é que o solo rústico trata como un solo urbano ou rural na maioría dos casos. E é o que non estamos de acordo. E eu, cando falaba de que se poden facer desenvolvementos turísticos en solo rústico, falaba de sensibilidade e falaba de un procedimento específico. Lóxicamente, é preferible para nós o desenvolvemento de un hotel con encanto ou unhas casas rurales ou casas turísticas que non campamentos. E seguramente hai algún proxecto de campamento 5 estrelas ou de 3 estrelas, que creo que é a categoría que lle dá turismo. Vale. O que eu estaba era advertindo a unha situación, e decía antes, a 5 ou 10 anos, que nos podemos atopar, se todo sigue igual, con que no Grove, en vez de 9 campings, que por ahora hai un equilibrio entre o turismo e o desenvolvemento da actividade deses 9 campamentos turísticos que non afecta para nada o total da vila, podemos dar un salto de chegar a 20-25 campamentos turísticos. E iso é o que nos preocupa. A nós non nos preocupa a situación actual dos campamentos do Grove. Máximo respeto para todos eles. O que nos preocupa é que de 9 pasemos a 25. E aí xurde a pregunta: ese é o modelo de turismo que queremos no Grove? O Grove soporta 25 campamentos turísticos de máis de 5.000 metros cuadrados, capacidades, moitos deles entre 500 e 1.500 usuarios. Nos entendemos que non. E ese é o modelo que non queremos. E se chegamos a ese modelo, eu poñía o exemplo da favelización, por qué? Porque podemos imaginar que a gran maioría do Monte do Grove se pode convertir en parcelas de 5, 10.000, 15.000 metros de campamentos turísticos que, sinceramente, moitos deles que xa se están presentando algún proxecto non cumplen a calidade exixida.
E podemos chegar a esa favelización coa idea de que por aí adiante se van cubrindo espacios de monte e pouco a pouco se vai urbanizando todo. E nós, por exemplo, esa expresión, nós defendemos, de feito, como dicía antes, claro que defendemos un modelo de pobo clarísimo, así o recollemos no Pexón. Solo rústico no Concello do Grove, 82%. Solo urbano rural, 18%. Eso é o Pexón que queremos traer a pleno. Por lo tanto, e se falaba en algunhas charlas de algunha parcela que quedaba mismo, me acordo de algunhas, en Balea, que quedaban mismo ao lado do núcleo rural de Balea, algunhas no núcleo rural de San Vicente ao ladiño, e dicíamos que aí había unha posibilidade. Son zonas onde pode haber abastecemento, saneamento, se pode valorar, pero aqueles campamentos turísticos totalmente aillados, na zona forestal, na zona de costas, na zona de máxima protección, non nos parece o modelo de pobo que queremos. Falaba o Esquerda Unida, é que si se deu unha licencia a un campamento que nos costou porque non nos veíamos, porque non o vemos políticamente. Ahora ben, como dicía antes, ese campamento turístico tuvo informe favorable dos técnicos, urbanismo e asesoría xurídica e hubo que darlle licencia. Pero é que é unha parcela que está situada, para que todos nos entendamos, en frente do Instituto de Bizocas. Tiña plan especial? Tiña plan especial? Tramitou un plan especial, pero o informe xurídico decía que non era en ese aspecto necesario, porque ademais o informe técnico decía que tiña todas as infraestructuras necesarias de agua e saneamento, porque está enfrente do Instituto do Grove. Aí xa pasan todos os servicios. Hai outro proxecto que non ten un informe técnico favorable, porque ese informe técnico nos dice que require un plan especial para levar hasta ali a dimensión de auga, abastecemento e de saneamento que necesita para toda a ampliación que quere facer, toda a capacidade que quere ter e todo o consumo de auga e de saneamento que vai a ter. E aí os técnicos municipales din, no, na situación que está ese camping, necesitamos un proxecto de levar hasta ali o abastecemento de auga e saneamento, porque ahora ten dimensión po que ten, pero que quere ampliar, no. E como se leva abastecemento de agua e saneamento a unha zona rústica? A través de un plan especial. Que non lle pedimos un plan especial ao campamento, lle pedimos un plan especial para a dotación dos servicios, dimensionados en base ao que se vai a construir. Por iso, aí estamos nun contencioso. A partir de aí, nós políticamente defendemos o plan especial, xurídicamente hai moitas dudas e non é así, e queremos unha reunión coa Xunta de Galicia para que reflexionen sobre este tema. E dicía o señor Outeiro, é que no Grove non. Pois claro que sí, hai zonas de Galicia que eu non discuto que pode haber campamentos, e xa lles digo, teño falado con compañeiros, compañeiras, un campamento nos últimos 3 anos. Vale, é que o Grove podemos chegar a 20, e o Grove son os 22 km². Pois sí, claro que sí, eu pídolle á Xunta de Galicia que teña pola singularidade do Grove, xa o pedíamos no POL, vostedes o apoyaban, a singularidade do Grove necesita que a Xunta de Galicia trate o solo rústico do Grove de xeito diferente a estrada que ten 300 km². Non quería facer comparación con outros, que me dá igual. Pero que é a verdade. Por qué? Porque 22 km², onde 80% é suelo rústico, podémoslo arruinar. A día de hoxe vale. Hoxe non é, eu non falín hoxe de favelas. Eu dixen, volvo a repetir, para aclaralo, o magistral igual non debían de estar, quero aclaralo por qué. Porque se chegamos a ter 20 ou 25 campamentos espallados polo monte do Grove, pode ser unha imaxe de favelización. De feito, non nos enganemos, que hai zonas do monte con determinadas edificacións que empezaron sendo galpóns para guardar os utensilios de labranza ou para facer algunha pequena cuadra para algún animal e ao final acaban sendo vivendas. De aí que vamos a pedir a APLO axuda para a disciplina urbanística, porque nós non temos capacidade. Que quero dicir con todo isto? E que non se me colla, é que Cacabelos critica os campos e os chama favelas. Non, non estou dicindo eso. É que Cacabelos está en contra dos campings actuales do Grove.
non estou dicindo eso. O que estou é encendendo unha luz de alarma, pensando no futuro, dicindo que se hoxe non tomamos decisións, a 10, 15 anos vámoslo a lamentar, porque o que identifica o Grove como unha zona turística, medioambiental, ecolóxica, sensible, con moito verde, podemos arruinala. E a lei do solo permite isto, que para min non vai acorde coas características que ten o Grove. E é o que digo, o que defendo e o seguirei defendendo. A partir de aí, lóxicamente, se hai lei e os xulgados dan a razón, habrá que darlle licencias, non queda outra. Que lle vamos facer? Incluso en contra da nosa opinión política. Claro que sí, ninguén dubida eso. Por encima de todos nós está a lei, faltaría máis. Estamos nun Estado de Dereito, nunha democracia. Compartimos eso? No. E máis, nunha reunión que tuvemos, o secretario máis eu, o propio director da APLU, comentaba a raíz dos campamentos turísticos que igual era bo abrir unha reflexión e un debate porque que o urbanismo da Xunta de Galicia non teña que decir nada a unha licencia de un campamento turístico nunha parcela de 15.000 metros no suelo rústico, creemos que non é o correcto. Para iso hai competencias en urbanismo. En definitiva, as cousas claras, non terxiveixen, o que non dixen. Dixen claramente, o estado actual se sostén, é preferible desenvolvementos turísticos de máis calidade, apostamos máis pola calidade que pola cantidade, decimos que o Grove pode ter serios problemas de abastecemento de agua e de saneamento e a favelización non lles gusta. Vale, podemos chegar a urbanizar o valor máis importante que ten o Grove, que é o noso monte. E moitos destes proxectos o que fan é eso. Porque, curiosamente, moitos destes proxectos non son empresarios tradicionais do sector turístico do campamento. Moitos son constructores, promotores, que ven a oportunidade e din, home, non podo desenvolver unha urbanización, pero podo facer bungalós e con espacio en suelo rústico, urbanizacións. Algún xe lle chama microurbanizacións. Iso é o que vemos. O Grove teria que ter un tratamento singular, sí, porque temos moi pouco terreno, moito protegido e moi importante para nós. E non podemos permitir que todo iso se urbanice. Por tanto, clarifiquemos as cousas. Eu teño moi claro o que digo, teño moi claro o que dixen nas charlas do Pexón, pero se falaban de terrenos que colmataban a malla do rural, suelos rústicos pegados ao rural, e non falábamos de campamentos turísticos, falábamos de campamentos turísticos, de casas rurales, de casas turísticas, de hotéis de encanto, etc., que a lei tamén permite. Eu o que estou facendo aquí fincapé en que é necesario un procedimento a dar a licencia máis estrito e máis riguroso. Entendemos que aí a Xunta teria algo que dicir, o Departamento de Urbanismo. Por lo tanto, non estou chamando favelas aos campamentos de hoxe e non estou criticando nada do que hai. Estou poñendo unha luz de alarma seria o que pode pasar de aquí a 15 anos, porque a cantidad de información que se pide en parcelas de 5.000 e 10.000 metros no Grove é para ter precaución, é para decir, cuidadito co que pode pasar no Grove. Iso é o que quería trasladar e o que quería dicirlles. Por lo tanto, non interpretemos o que non é, porque xa vexo que o titular é moi fácil, pero tampouco é certo. Ben, creo que contestamos a todos os rogos e preguntas, e que algún quedara no tinteiro, contestaremoslo polo seu medio. Ao final, bueno, iba a ser un pleno corto, pero ao final, bueno, 11 da noite, e sempre nos estendemos moito. Moi ben, moitas gracias, boas noites a todos, sin haber máis dos que tratar, se levanta a sesión. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Hasta logo. Hasta logo, boa noite.